Bueno, bos días a todos. Vamos dar comenzo ao pleno, como sabedes, aos acontecementos que ocurriron en Venezuela tan desagradables, con tan mala sorte. Hai xente, hai un montón de galegos que viven ali, como sabedes, e outros que sin vivir ali teñen ali un montón de familia. E onte estuve en contacto cos que coñecía, estuve vendo que, grazas a Deus, cos que falei, de momento, pois non teñen ningún familiar afectado, porque algún deles ten toda a familia en Venezuela, pero sí parece ser que hai familiares de xente de Lalín que están desaparecidos. Entón, pois, bueno, a situación é grave, a ver como vai ocurrindo, como vai pasando ao longo da xornada doxe. Nós estamos en contacto coa Xunta de Galicia e máis tamén ca Asociación de Venezolanos. Onte estuvo Paz falando ca presidenta. E, como vos digo, como temos relación con unha serie deles, falamos cos que máis coñecíamos. Supoño que haberá axuda de todos os países e España non será unha excepción. Así que compadecernos do que está ocurrindo ali e, se non vos importa, vamos a agardar un minuto de silencio polas víctimas que houve ali agora no comenzo do pleno. Poñémonos en pé. Moitas grazas. A FEGAN, onte á tarde, acordou que ás 12 se fixera un minuto de silencio nas portas dos consistorios. E nos, se vos parece, ás 12 se acabou o pleno, xa o facemos, e se non acabou o pleno, parámoslo un momento. Precisamente disso tamén vos quería falar de que, como aumenta unha intervención máis, polo tanto, aumentan moitos minutos, procurade xunguirvos o tempo que tedes. Non vou dar máis tempo. O que lle quede nunha ocasión xa o falará na seguinte, porque, polo tema de Teresa, pois hai un turno máis de intervencións. Polo tanto, os plenos significan xa como mínimo unha hora máis. Polo tanto, ese acordo que tiñamos non escrito de que todo o mundo que pedía máis tempo se lle daba, procurade aquilatarvos cada un o tempo que tedes. Ou procuremos aquilatarnos, empezando por eu mesmo, o tempo que temos para non facer os plenos moi tediosos. Así que comprimide máis o que queredes decir no tempo que tedes para dicilo e podedes dicir o mesmo tempo en 5 minutos que en 6 ou 7. Así que, por favor, digamos, adaptadevos ao tempo, salvo que haxa algunha cousa especial, non? O mellor ás 12 se cada xa o temos terminado. Bueno, a ver, non creo. Non creo. A ver, xa vai. Empezo así, logo bizo. Así como está ahora, e xa vale, eu?
Pois vai me indicando para non atascalo, vale? Entón, cando lle dou a agardar a votación... Vale, de acordo. Isto é teu ou é meu, Paz? Ese é meu. O punto 1 é a aprobación se procede da acta número 5 da sesión ordinaria. Algúna intervención da mesma? Non? Pasamos a votala. Votamos a acta da sesión anterior. E falta tamén, pero vai faltar en todo o pleno, Noelia. Pero iría falar. Mariluz, non me sale o teu voto. Ahora sí. E falta un. Ai, non, porque está Noelia máis Iria. Votos emitidos 19 votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Imos co punto 2, unanimidade, César. Son unanimidade dos presentes. Ya, hombre, pero es unanimidade dos presentes. Se non está... Non se pode legalmente, creo. Fai unha gestión co asesor jurídico ti, a ver se non lo deixan. Ben, decretos da alcaldía, señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. O señor presidente dá conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da última convocatoria da sesión ordinaria do mes de maio. En concreto, do decreto número 448 de data 26 de maio ata o decreto número 525 de 18 de xullo. Teñen copia, quedan enterados, e se non o teñen poden pedir a Ostela. Moitas gracias. O punto 3 é a adxudicación da operación de crédito para investimentos. Doche a palabra a ti. Ten a palabra o portavoz, Abelino. Bos días a todos. Traemos hoxe este pleno a aprobación dunha operación de crédito a longo prazo para financiar investimentos incluídos no orzamento municipal de 2026. Eu tamén quero lembrar, porque estamos hoxe aquí e porque se vai aprobar este punto, e este punto xe vai se aprobar porque no seu momento este goberno fixo os deberes, presentou un proxecto serio para os próximos anos para a LIN e, como ben saben, veunos concedidos eses fondos FEDER. En total, ben concedidos 6.547.728 euros, máis logo a parte que temos que poñer nós, que vai a superar o investimento de 10 millóns de euros. Quero deixar tamén, referíndome a isto, que falamos dun crédito que non é para financiar funcionamento ordinario do Concello, senón que estamos falando de investimentos concretos previstos no orzamento e, como ben saben, este expediente foi tramitado con todos os informes económicos e xurídicos correspondentes. A operación ascende a un importe total de 4.236.975,37 euros, como ben saben, dividido en dous lotes. Un primeiro lote de 943.823,37 euros, que van investimentos do cementerio, servicios funerarios e demais, e que se van a construir unhos nichos que remata a licitación o plazo de licitación remata o 7 de xullo e, como saben, tamén a xente que o solicitaron xa están empezando a facer ingresos e unha vez entregados tamén farán o resto dos ingresos, co cal estes cartos van a volver ao Concello. E un segundo lote por un importe de 3.293.152 euros destinado íntegramente para o desenvolvemento integral local da EDIL, que aquí van grandes proxectos para o noso pobo, como a ampliación do auditorio de Vilatuxa, a construción dunha pista de atletismo, melloras en centros sociais, en definitiva, seguir transformando a LIN, seguir executando proxectos e seguir aproveitando a capacidade de investimento que ten o Concello. Para esta licitación presentáronse 4 empresas, pero tras as análisis dos técnicos e os informes pertinentes dos técnicos, quen gaña os dos lotes, neste caso, adjudícanse á Banca Corporación Bancaria. E quero tamén, para ir finalizando, aclarar unha cuestión importante respecto á operación destinada ao EDIL.
Solicítase o total do importe previsto, porque así o require a planificación orzamentaria, como ben saben, para garantir a disponibilidade financeira de todos os investimentos contemplados. Agora ben, iso non significa que se vai a dispoñer da totalidade do préstamo. Como ben saben, pois a disponibilidade dos fondos irase facendo de forma progresiva a medida que vai avanzando a execución das actuacións e según sexa necesario. É dicir, que ao final tamén pode ser que non sexa necesario pois utilizar todo o importe solicitado. En definitiva, pois seguimos traballando para seguir mellorando pois o futuro de Lalín, para seguir facendo proxectos e, o máis importante, desde a nosa humildade e da capacidade, seguirlle mellorando un pouquiño máis a vida á veciñanza de Lalín. Moitas gracias, Abelino. Turno para Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. Aquí está claro que nos últimos orzamentos os viñestes equilibrando con préstamos. Está desvendando eso como se fora algo maravilloso, cando non o é. Decías que vai haber unha disposición progresiva. Tamén o dixo o alcalde no pleno no que se trouxo o préstamo inicialmente, porque que se vai a pedir non quería dicir que se usara. Eso dixo en relación á réplica do avión de Loriga. Non se vai facer o que se iba a facer, pero sí que o piden. Non o deberon escoitar, porque sí que se pide, e casualmente nos expedientes que veñen a posteriori, vemos que sin adxudicar o préstamo xa ven unha modificación de crédito onde se cambian eses cartos de partida, co cual non vendan fume. Aquí o que temos hoxe é un novo préstamo de 4.236.975,37 euros, que se dispara a deuda viva hasta os 60,15 dos ingresos correntes, que a deuda supera os 11 millóns, que o crédito vai a custar ao Concello un total de 1.134.120,40 euros de xurros, que eses cartos que se dedican a xurro non se poden dedicar a outras cousas para os nosos veciños e veciñas, e fai escasos 2 meses, cando viña este expediente por primeira vez, aprobábase ese mismo día un PEF sin medidas. Ese mismo pleno tamén traían a dación en conta da liquidación, con un déficit real de 2,4 millóns, que esa liquidación non se estaba prestando en tempo, que había nos orzamentos unhos ingresos irreais, con unha desviación de 5.800.000, e no peche do expediente de concentración deste préstamo, o alcalde deixounos unha teoría empírica da política que inventaran os cambotes, de dar e tir. Bueno, pois agora vamos debullar esa teoría empírica, dicíndolle que vimos que, como non tiña datos económicos para rebatir o que aquí se estaba falando, pois saleu con esa teoría paralela dunha realidade non numérica. Pero a realidade numérica sí que di outra cousa, é que no ano 2025 gastaron máis do que podían e do que tiñan. E isto levounos a un PEF. Na súa teoría empírica, vimos que nese mesmo pleno se aprobou un PEF sen medidas. E esa teoría empírica non matemática demostra que hoxe nos trae un sablazo en préstamo de máis de 4 millóns e un aumento da deuda viva. Para esta primeira intervención, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Turno para ti, Mari. Mari Fernández, ten a palabra. Bo día a todos. Señor alcalde e membros da corporación. O BNG vai votar en contra desta proposta de concertación de créditos e queremos explicar claramente os motivos. O primeiro que queremos decir é que non estamos en contra do crédito como ferramenta de investimento. A cuestión é outra. Para que se pide este crédito é que se nos di esta actuación sobre a forma de xestionar deste goberno municipal. Hoxe traen a este pleno unha operación de crédito por valor de 4.236.975 euros, cun plazo de evolución de 15 anos, 2 anos de carencia e que comprometerá os recursos municipais durante boa parte das próximas décadas. E cando analizamos en detalle os investimentos que se van a financiar, atopamos actuacións como a construción de nichos na Fraga do Alén, a escultura de Joaquín Loriga, a humanización da Praza da Iglesia, a Praza do Concello, a Plaza da Torre, a ampliación do auditorio de Vilatuxe, actuacións en Don Ramiro, melloras en centros sociais, a rehabilitación da Praza de Abastos, unha infraestructura sociodeportiva anexo ao Lalín Arena ou un sistema intelixente de mobilidade. E a nosa pregunta é moi simple. Que hai aquí que sexa imprevisto?
porque estamos falando de proxectos que levan meses, en algúns casos anos, formando parte dos anuncios e da planificación do propio goberno municipal. Non apareceron onte, non son consecuencia dunha emerxencia, non son actuacións que ninguén puidese prever. Por iso non entendemos que se pretendan presentar esta operación como algo normal cando o que se está evidenciando é unha falta de planificación financeira. Se estas actuacións eran prioritarias, se xa estaban definidas, se xa formaban parte do edil e do proxecto de futuro que o goberno municipal leva anos defendendo, por que chegamos a este punto tendo que financiar máis de 4 millóns de euros mediante un préstamo a 15 anos? Porque o gobernar non consiste só en anunciar obras, gobernar tamén consiste en planificar como se pagan, e aquí é onde aparece unha contradición que este grupo non pode deixar pasar. Levamos anos escoitando ao Partido Popular falar de boa xestión económica, de estabilidade, de rigor e de contas saneadas. Cada vez que hai ocasión, o goberno municipal preséntase como exemplo de boa administración. Pero os feitos din outra cousa. Non hai moito tempo este Concello tivo que aprobar un plan económico financiero. Hoxe estamos debatendo unha operación de crédito de máis de 4 millóns de euros. Neste mesmo pleno tamén se traen modificacións de crédito e recoñecementos estructurais. Extrajudiciais, perdón. Sinceramente, esta non parece a fotografía dunha xestión económica tan boa como se nos quere vender. Porque cando un goberno presume constantemente de ter unhas contas saneadas, o lóxico sería que actuacións previsibles e planificadas pudesen executarse cunha programación financeira coherente e non recorrendo a un endebedamento desta magnitude. Queremos deternos tamén un aspecto concreto. Case 1 millón deste préstamo, concretamente 943.000 euros, destínanse á construción de nichos e á actuación vinculada a Xoaquín Loriga. Entón non cuestionamos a necesidade de ampliar o cemiterio. O que cuestionamos é unha necesidade coñecida dende hai anos. Mari, tedes depois outro segundo turno, entón rematar un segundo turno, parece, para non alargar isto. Por parte do PSOE, Alba, ten a palabra Alba Forno. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu creo que neste punto o debate non é se o Concello pode ou non pode pedir un crédito, é obvio que sí, e por suposto, cando é necesario se cumpre cos requisitos, pois hai que facelo, e neste caso para cofinanciar o edil, non? Eu creo que o debate aquí é cal é o modelo de xestión económica do seu goberno. E aí, seguramente discrepemos moito. Estamos falando dunha operación de 4,2 millóns de euros, dunha operación que se vai a 15 anos, dunha operación con 2 anos de carencia, e con isto quero dicir que non só vai a repercutir a este mandato, sino que vai a repercutir nos próximos gobernos que salgan das urnas e, polo tanto, tamén vai a afectar a capacidade económica que teña o Concello nun futuro, non? Evidentemente, nós estamos a favor dos fondos todos que veñan, neste caso, do edil. Eu creo que hai que poñelos en valor, son unha ferramenta fundamental nos últimos anos no noso Concello, e, ademais, son recursos que están chegando para modernizar e para transformar a nosa vila. E, ademais, é un maior esforzo que un goberno fixo no noso Concello, e nós sempre imos apoiar todo aquilo que veña para a LIN e todo aquilo que mellore, na medida do posible, a vida dos veciños e veciñas. Outra cousa distinta é que nós poidamos compartir prioridades e, sobre todo, que poidamos compartir o modelo económico que vostedes teñen. Olvidouselle a Belino falar da estatua de Loriga. Eu había entendido que non nos iba a custar nada, tamén vai dentro desta operación de crédito, non falou dela. A estatua de Loriga non vai costar nada. A estatua non, o avión, perdón. En todo caso, nós creemos que gobernar, que é establecer prioridades, estamos falando dun endedamento de 11 millóns de euros, estamos falando que vimos de aprobar un PEF e que seguimos con necesidades básicas sin cubrir, en vivenda, en conciliación, en instalacións deportivas, dependencias, saneamento, abastecemento, etc. E creemos que se debe comenzar por aí. Sinálase tamén neste expediente que superaremos en máis dun 60% o endebedamento dos ingresos, que estamos dentro do límite, evidentemente que sí, que é unha cifra preocupante e relevante, evidentemente que tamén. E, ademais, tamén se prevé que nos próximos 15 anos que o endebedamento siga subindo e que haxa unha posibilidade de incumprimento da regla de gasto e outros plans de axuste. Polo tanto, nós pedimos rigor, pedimos transparencia e pedimos que se axusten as prioridades que teñen os veciños e veciñas de la LIN. O que non podemos facer é seguir acumulando débeda ao mesmo tempo que seguimos subindo os impostos.
Estamos falando de que cada lalinense agora mesmo ten unha débeda de 500 euros, unha débeda que seguirá aumentando, seguiremos pagando máis usos, seguiremos pagando máis impostos e seguiremos con necesidades básicas sen cubrir. Polo tanto, evidentemente, nós non podemos votar a favor deste punto e deixo o resto da intervención para o seguinte. Moi ben, turno para Rafael. Rafael, ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, mire, como me sinto un pouco xa de saída deste Concello, hai determinadas licencias que creo que me podo permitir a hora de falar de determinado tipo de debates. Non? En este caso, debo decir que concordo máis coa intervención do PSDG que a do BNG, con todo o respeto para os compañeros do BNG. Miren, quen lles fala que foi alcalde deste Concello tivo a posibilidade de executar fondos EDUSI e tamén tivo que pedir un crédito para eles. Non? E quen lles fala é Miguel Medela, que éramos os dous, creo que somos os dous membros dese goberno que había en ese momento, que siguen estando no pleno. Creo que fomos absolutamente responsables cos cartos públicos, así o fixemos. Eu non lle podo negar unha operación de crédito para complementar fondos europeos para facer diferentes tipos de actuacións para os veciños e veciñas de Lalín. Porque, aínda que en este momento esteamos compromiso na oposición, nos o que queremos é a evolución e o avance deste Concello. Si debo decir que a mí o que me preocupa non son os 4,2 millóns que agora se solicitan, que nos o compartimos porque hai que executar estes fondos europeos, que son importantes. A nos o que nos preocupan son os 7 restantes que veñen de antes arrastrándose, non? Daí a nosa abstención. E é evidente que unhas eleccións dixen que se o Partido Popular recuncaba iban a aumentar os impostos, é así, e que seguramente habería un plan económico financiero, como así foi finalmente, non? E eu que lle traslado ao voceiro do goberno, o señor alcalde, se así o ten a ben, dicíndolles que nos imos a apoiar coa nosa abstención, que se pidan eses 4,2 millóns de euros, e que se o Concello os próximos anos vai ter pulmón suficiente, ademais do que digo nos informes de intervención, para poder facer fronte a xurros por 1 millón de euros, e se vamos a estar abocados, tamén yo traslado ao señor tesoreiro de facto, imos estar abocados a un plan económico financiero con medidas, o cal sería máis grave. Pero, insisto, dende a absoluta responsabilidade a que hai fondos europeos que o Concello ten que poñer a súa parte, responsablemente non imos votar en contra. Pero se decimos que dende aquí falouse de empirismo. Eu fui un gran seguidor de David Hume cando estudiei filosofía, precisamente era dos meus autores favoritos. Eu son máis de cuestións de ética, e eu creo que tanto Miguel Medela como a min, gobernando, representamos esa ética cos cartos públicos e o respeto aos cartos públicos. E eu que lle traslado que o mellor vostedes deberían apuntalar un tanto esta cuestión. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Belino. Ben, nós, por suposto que, señor Cuíña, que temos respeto cos cartos públicos e dentro dese respeto que intentamos é xestionar da mellor maneira posible e executar proxectos e executar cuestións que queden para un largo futuro. Claro, eu xa levo aquí un tempo e este discurso xa o escoitei varias veces e vou intentar escoitar un pouco ou intentar respostar un pouco a todos. Primeiro, señora Forno, non leu vostede os documentos que veñen a pleno, se non verían que o alcalde dixo a realidade, que o avión non nos vai a costar nada, porque o seguinte punto é a modificación do anexo de inversións onde que os cartos que estaban destinados, en teoría, para o avión van para unha senda pionil na carretera que vai a Gresande. Entón non leu vostede a documentación dos seguintes puntos porque verá que se cambia o anexo de inversións e que non se vai a destinar ningún solo euro para o famoso avión. E ademais dixo a señora Teresa Varela na súa intervención que tampouco escoitou. Claro, falan dese desastre económico, dicirlles que este goberno vai ejecutando proxectos, vai pedindo créditos para ter pulmón, pero vai amortizando. Porque, ademais do que nos tocaba de amortizar, olvidouse de decir que o ano pasado amortizamos de maneira extra 1.472.617,65 euros. E neste ano, co superávit, nesa mala xestión que falan vostedes, co superávit do ano pasado, pois xa amortizamos 583.416,22 euros extra do que non nos tocaba aínda de amortizar. Claro, depois
señora do bloque, claro, eu voulle contar unha pequena historia do que pasou aquí neste Concello. Neste Concello, no seu momento, como a día de hoxe, estábamos nunha boa situación económica financiera e executamos o maior proxecto do cambio do alumbrado público que se fixou neste Concello, que se puxo todo a LED e demais. E por ir de decir que tiñamos esa boa salud, fixámoslo a pulmón sin solicitar un crédito. Cando chegou a hora de devolver a subvención, o Goberno do Estado, como sempre, lento, retrasado, e tardou casi 2 anos en devolvernos 7 millóns de euros, o que nos xenerou moitísimos problemas de tesorería, moitísimas tensións por haberlo feito a pulmón e non haber pedido no seu momento un crédito para non ter eses problemas, xa que non nos devolveron os fondos en tempo e forma. E tamén lles digo, a situación económica e o endeudamento do Concello, ben saben vostedes, e señora Varela, sobre todo vostede, que non é real do que falan. A 31 de diciembre tiñamos un 38,73, sin contar estas amortizacións extraordinarias que fixemos. E prevíase un 60% de endeudamento o día que tiñamos gastados os 4 millóns de euros. Como ben sabe, facendo amortizacións extraordinarias e non dispoñendo dos 4 millóns de euros, non vamos ter ese endeudamento dun 60% e que nos poderíamos ir hasta un 110%. Logo tamén quero responder co tema dos nichos. O tema dos nichos o que se fai é unha anticipación. Vale, nos anticipamos, temos que pagar e sacalos, pero eses cartos retórnanos porque os propietarios, cada un que adquira un nicho, vai a pagalo. Non é que o Concello vai a pagar os nichos. Señora Fernández, non é que o Concello vai a pagar os nichos á xente. Bueno, non me dá tempo. Gracias. Segundo turno. Depois xa remato eu. Está ben, eu creo que está explicado, non te preocupes. Teresa, ten a palabra. Vale, en canto á vontade de amortizar, non é que a teñan, é que teñen un PF ahora non lle queda outra cousa para destinar os remanentes, é dicir, entón non veñan vendendo, perdón, o superávit, non veñan vendendo o que non é, é dicir, esa parte de remanentes dedicada a superávit vai directa a eso, é dicir, nada. Nesa aprobación de licitación, o alcalde tamén nos deixou outra frase memorable, cando menos, de a potencia sin control non serve de nada. E sí que teñen potencia de gasto este goberno, pero cero control administrativo. Demostran a súa potencia en que incrementan a débeda hasta os 11 millóns e os informes decían que tiñan no 38,78. Agora amortizaron medio millón de euros, bueno, pois baixe isto un pouco. E non é cando teñan gastado o préstamo, é cando teñan xa executado e aprobado e forma parte dos cartos municipais. En ese momento é cando a deuda está no 60, non cando teñan gastado. Tamén demostran a súa potencia en aprobar un PEF. Anuncian obras a bombo a platillo, pero non aplican o control. En que? Incumpriron a regra de gasto. Aprobaron un PEF sen medidas. Colapsan o Departamento de Intervención e non se preocupan de dotalos de recurso. Executan gastos sen control, dillos a interventora no seu informe. Autorizan pagos sin fiscalización do Departamento de Intervención, tamén o decía a señora interventora nun informe. Firman convenios con informe dos habilitados nacionais emitidos a posteriori e non presentan a liquidación do 2025 en prazo. Ben, vemos tamén como no TAS pleno teñen unha forma e un xeito de actuar distinto se están no goberno ou se están na oposición. É dicir, neste mes de xuño, analizando a prensa, vemos que a Voz de Galicia, a Rexión, o Faro, en canto ao endebedamento de Verín, sacan titulares de xente do PP que din que os préstamos están hipotecando o futuro do goberno. Se nos vimos á provincia de Pontevedra, eso repítese en Bueu e en Tui. Cargan sobre o lombo dos veciños o custe financiero das obras por non saber planificar e falan de nefasta xestión. Eu, para rematar, volvo a reiterar que estamos ante os orzamentos máis elevados, que están equilibrados con préstamos práctica habitual e estamos no nivel de endeudamento máis alto da historia. Si, a norma permítenos ir hasta un 110, pero a momento actual estamos rondando os 11 millóns de euros. E a pregunta é clara, xa para zanjar, en que vimos mellorados os lalinenses a nosa calidade de vida. Que servicios tiñamos a maiores dos que viñamos tendo? Nada máis. Moitas grazas. Vale. Mari, ten a palabra. Bueno, a ver, aquí nós o que cuestionamos é que unha necesidade coñecida dende hai anos acabe financiándose desta maneira. Aumentan o crédito solicitado, o que implica máis de 1 millón de euros en xurros.
Van a subir os impostos? Na anterior campaña dixeron que non os iban a subir e subiron. Se eu pregunto, os van a subir. E para poder pagar eso, e non vou decir. Gracias, Mari. Turno para Alba. Perdón, Mariluz. Alba. Ben, bueno, eu creo que o problema que falaba antes o compañeiro Cuiña, o problema non é negar esta operación de crédito para o edil, é que este non é o problema, non estamos falando deso. Eu creo que non podemos seguir apoiando unha xestión económica como a que temos en LIN e que nos levou e que nos trouxo ata o punto no que estamos agora. O que non podemos é seguir incrementando a débeda ao tempo que aumentamos impostos, ao tempo que os veciños e veciñas de LIN seguen sen as súas necesidades básicas cubertas. E isto non ven de agora. O problema non son estes 4,2 millóns de euros que se plantexan neste pleno. Isto ven dunha xestión económica que ao longo dos últimos 7 anos nos trouxo aquí a unha débeda dos 11 millóns de euros. E é que hai que lembrar que cando gobernaba en Lalín, cando había un goberno de coalición, cada cidadán prácticamente non debía absolutamente nada e estamos falando agora de que cada cidadán debe aproximadamente 500 euros. Entón, o problema non son estes 4,2 millóns de euros, nin é cofinanciar os investimentos do edil. O problema é que estamos como estamos e temos unha débeda disparada e vimos de aprobar un PEF, porque o PEF non se chega cunha xestión económica excelente. E xa yo dixen no pleno anterior cando se aprobou o PEF é que vostedes mesmos, o Partido Popular, di unha cousa nun sitio e di a contraria noutra, porque temos concellos da contorna onde están propoñendo un PEF e o Partido Popular é o que di que un PEF é un problema moi preocupante que prácticamente vai elevar os concellos á ruína. Entón, parece que nos outros concellos un PEF é preocupantísimo e no de Lalín casi temos que sacar peito de haber aprobado un PEF fai nada. E agora vir a este pleno con outro crédito, con outra operación de crédito de 4,2 millóns de euros. Como dixen antes, eu creo que estou convencida de que sí se poden pedir créditos, pero no nivel no que estamos é preocupante e nós non podemos seguir apoiando esta xestión económica, teño clarísimo. E despois, como dixen antes, eu creo que gobernar é establecer prioridades e, dende logo, as prioridades no Concello de Lalín non son as prioridades dos veciños e veciñas de Lalín, porque seguimos con centros de aldeas sin saneamento, sin abastecemento, cas instalacións deportivas caendo, etc. E eu pídolle que deixen de gobernar e si abelino as instalacións deportivas que fai 10 anos vostedes decían que eran un perigo no Manuel Cortizo, que eran un perigo para todo o mundo que entraba ali dentro, están exactamente igual sin tocarlle, pero ahora non pasa nada, ahora vamos dar tempo e xa se arreglaremos. Eran vostedes os que decían eso e hai titulares de prensa diso. Nós non vamos a votar a favor disto e o que sí que lle pedimos é que deixen de gobernar a golpe de titular e que gobernen ordenando as prioridades e coidando as contas do Concello, porque sobre todo van a ser as contas do futuro dos veciños e veciñas de Lalín. Moitas gracias. Turno para Rafael. Bueno, eu suscribo o 80% da intervención da compañeira do Metal Alba Forno, porque estou de acordo co espírito do que está dicindo, pero é que eu non entendo en que punto do debate estamos. Se estamos nun punto de debate sobre a liquidación municipal, un punto de debate sobre a situación económica do Concello, ou estamos un punto de debate sobre unha achega, un crédito de 4,2 millóns de euros para facer cousas para veciñas e veciños. Eu xa dixen, no noso grupo estamos a favor de que se dote a parte correspondente do Concello aos fondos europeos. E estamos en contra da política económica que se levou hasta este momento, que deu como resultante, según a liquidación, 7,6 millóns de euros de débeda. Que, lóxicamente, se incrementa por esta... Pero que estamos no punto do debate de decir, oiga, dotamos ao Concello de Lalín de máis cartos para facer fronte aos fondos europeos. Eso non é compartir ou non a política económica do goberno, que creo que fun bastante claro, nítido, dicindo que se arrastra un nivel de débeda absolutamente intolerable, aínda que en marxes legais, efectivamente. É o modelo económico deste Concello, pero non é o que estamos debatindo neste punto. Me parece, polo tanto, nos anunciamos o voto de abstención porque estamos a favor de que se dote con 4,2 millóns de euros para facer todas as cuestións que están nos informes que se quere facer con esta cuestión, que se cambiou efectivamente o de facer o avión de Loriga por unha senda. Pero a mí tamén me gustaría saber se o resto de partidos, digo todos, algún está en contra destes proxectos que se están levando con fondos europeos. Pode haber outras prioridades? Nos demostrámoslo. Fomos outro tipo de políticas precisamente con fondos europeos, pero non lle vou negar aos veciños que podan ter un avance na súa calidade de vida. Isto é evidente. Ao mesmo tempo que critico
que hai 7,6 millóns arrastrados, que seguramente se puderon facer as cousas notabilísimamente mellor. Pero este grupo non vai votar nunca en contra dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín, que é o que se está pedindo precisamente en este punto. Moitas gracias, señor Cuña. Ben, é a canción de sempre. Eu aspiro a que Tere Varela, que xa sei que non o vai facer, e máis Albia, que tamén sei que non o vai facer, cambien o seu discurso, porque voulles anunciar aquí que non vamos ter pez. Porque resulta que tan mal o fixemos que non temos que facer pez. Porque, mire, un Real Decreto do 13 do 26 do 2 de xuño, o artículo 4, exceptúa a obrigación de aprobación dun pez, 26-27, as entidades locais que incumplan como consecuencia da utilización de remanentes, que é o noso caso. Por lo tanto, anúnciolle ás dúas mulleres, aquí representantes de dous grupos, que o próximo pleno vai vir a anulación do pez que temos en marcha, vale? Tan mal o fixemos que non anulan o pez. Por lo tanto, non temos que falar o pez. Por lo tanto, xa que besaron a súa intervención no pez, non hai pez. De acordo, Alba, e de acordo, Tere, non hai pez. Non pasa igual en todos os concellos. Moitos concellos van ter que facer pez. Inda así, eses concellos que van ter que facer pez é injusto. Porque o pez ven motivado fundamentalmente por utilización de remanentes, como é o noso caso. E algo que ti tes de remanente que non o podes utilizar é de traca. Ese é por o goberno que temos. Que ocorre? Que, obviamente, os alcaldes protestaron, a FEM protestou, e dousenos a razón. E resulta que os concellos que utilizaron remanentes e que por culpa deso teñen pez, como é o caso de Lalín, non vamos ter que facer o pez. Así que, Tere, estamos libres de pez, e de polvo e palla. E logo, sobre a filosofía que ustedes traen aquí a este pleno cada vez que hai que pedir un crédito, eu coincido co señor Cuña, non pido, obviamente, que nos voten a favor, que non sería normal, pero nas circunstancias que estamos neste país non é fácil, pois, desde logo, non lle vou a pedir, pero eu creo que, por responsabilidade, si debían votar a favor. Mire, os concellos ou non facemos nada, que é unha opción, e aí sí que lle podría meter un dedo nun ollo a Tere Varela, no seu mandato como responsable de Facenda, ou non facemos nada, ou se facemos, temos que xogar cas pazas que hai. E que bazas temos? O proxecto máis grande que temos son fondos europeos. E os fondos europeos, gracias a un goberno tan brillante como temos en España, non son quen de adiantearnos nin siquiera un pouquiño. O sea, nós temos que, os fondos que nos dan dos planes europeos, temos que adelantar o 100% e logo despois devólvennos, vale? É porque non nos fan como as comunidades autónomas? Porque os concellos temos que seguir sendo a última mona deste país? Porque cando che dan os fondos europeos non che fan un adianto polo menos do 50%, que sería o correcto? Porque a moitos concellos botanos ás cordas e producenlle tensións de tesorería que non dan por outras cousas. Entón, teñen unha solución. Ou renunciar a fondos europeos, que é unha opción que eu non creo, ou se non renuncia non che queda máis remedio que ir a un crédito. Salvo que seas un concello que nades na abundancia e que non haxa que teñas moitísimos cartos. Non é o noso. E miren, Tere, eu xa sei que vostede discrepa da nosa xestión con respecto ao económico, entendo. Pero mire, para facer cousas, para pescar peces, hai que mollar o cu. Senón non pescas. E se íbamos ter pez e non temos pez, por unha decisión do goberno, será porque algo ben estaremos facendo, se non manterían o pez. Porque moitos concellos é que teñen que facer o pez. Que tamén, os que teñen que facer pez, como algúns daqui da comarca, eu tamén o considero injusto, Eu considero exactamente igual de injusto. Por que? Porque nos teñen como non nos fan nin puñetero caso. A financiación dos concellos sigue sendo mínima. E ainda por riba, cando nos dan algo de cartos, ainda nos di, damos vos cartos, pero vos pagade todo vos. E logo, cando nos revisemos, se o temos a ben, e non vos desclasificamos parte do que, non vos certificamos parte do que mandades, devolvemos os cartos.
Pero agora imaginámonos un concello que pide un crédito como nós para facer un proxecto europeo. E de repente, cando vas a xustificación, non che aceptan e funden ese concello na miseria. Sin embargo, se che adiantaran polo menos o 50% non ocurría. Por lo tanto, o dos fondos europeos é unha trampa para os concellos. Non para as comunidades autónomas, pero para os concellos é unha trampa. É unha trampa e máis que injusto, porque din que nos dan, pero realmente non nos dan. Complícanos moitas veces a vida. Tamén é certo que se fan infraestructuras que se non fora por eso non se farían. As cousas como son. Por lo tanto, benvidos os fondos europeos, pero non da forma que nos lo están dando. Da forma que nos están dando é a última hora, no último segundo, no último minuto e sin tempo para executalos. Porque desde que, se nós non tuviéramos proxectos feitos, desde que nos lo conceden, se tuviéramos que aínda encargar os proxectos co procedimento reglamentario e depois facer as adjudicacións, non chegábamos a tempo nin de broma. Nin de broma. Por lo tanto, home, eu creo que a súa tocata de que temos un concello en bancarrota é totalmente mentira, é unha falacia, pero vostedes siguen empeñados neso, por eso o BNG nos dice Mari que temos a nosa hucha como a nevera de Carpanta, pero é mentira. É mentira porque, mire, o último arqueo do mes de maio temos 6.021.693,90, feito polo depositario que está aquí. Este é o arqueo do mes de maio. Por tanto, temos en caixa, ali sobros, para gastar, pero temos os sobros, 6.021.000 euros. Por tanto, non é certo que teñamos a nosa despensa como a de Carpanta. Aclarado eso do BNG, aclarado o do PEF, a ver, eu só me queda decirlle a Alba que, a ver, leo un pouco a documentación que ven a pleno, O avión, xa vos dixen que non íbamos facer o avión, e o avión non costa nada, porque non o íbamos facer, pero sí vamos facer cousas para a Loriga. Entre outras cousas, vamos facer unha réplica, sí que nos vai costar, vamos facer unha réplica, unha maqueta do Breguet 19, exactamente o que voou Loriga, que o fai un señor, vai non lo facer un señor, que traballa po Museo do Aire. Traballa para o Museo do Aire, que nos vai costar, é unha réplica exacta, pero é unha maqueta, pero vamos a poñer en Liñares, vamos a fazer unha réplica exacta do avión de Loriga. Eso foi o que nos ofertou o señor, que é o que fai as réplicas para o Museo do Aire. Entón vamos a facer eso, pero o avión grande non o vamos a facer, e utilizámoslo para a senda que ven por o camiño de Santiago. Ben, e con respecto... Dicía Alba que o modelo noso que non poden votar a favor porque o modelo de ustedes é distinto do noso. É que estamos nas antípodas, Alba. Nós, con respecto ao PSOE, estamos nas antípodas en moitísimas cousas, pero no económico, por suposto. Se algo non queremos é fastidiar aos concellos, e as políticas que fai o vosso ministerio é só para fastidiar aos concellos. Non pagan a parte que lle toca, por moito que anuncien de dependencia, por aí é todo unha falacia. Dixeron que iban pagar o 50% do SAF, non pagan nin o 30%, é mentira. É mentira, tómanos o pelo. A ver, o goberno de España é un goberno de descomposición que a calquer cousa menos un goberno. O sea, o que está pasando en España é tan kafkiano que supoño que será estudiado algún día nos libros da historia de España. Estou convencido. Pero será estudiado como algo negativo, non como algo positivo, porque é desesperante. Porque, ademais, o señor que está aí non se quere ir porque non lle sale da barriga, e os que o están sustentando, que a boca pequena din que se ten que ir, pero non queren que se vaya, porque mentres eles venga a nós, pola jorxa abaixo. PNV pola jorxa abaixo, e uns pola jorxa abaixo, pero si, ten que ir, levántense e vayan, ten que ir. Oye, pois moi ben, poñemos unha moción de censura, digan que a van votar a favor, unha moción de censura instrumental, e que voten a favor. Entón xa convocamos eleccións. Pero eso non o queren. Por qué? Porque en canto que se marche Sánchez dai, acábase a chupandaina. É como se lle acaba a chupandaina, por eso non queren que se vaya. Queren quedar ben e non gastar nada. Por tanto, a ver, o PSOE, xente como Felipe González, como Alfonso Guerra, que os acusan case de delincuentes os que están agora mesmo, ou sin case. A ver, algo habría que facer. Por tanto, o PSOE fai calquera cousa menos gobernar, Alba. O teu partido neste momento non goberna. Sostén
na Moncloa a Pedro Sánchez, punto. Pero gobernar non goberna para ninguén, en ningún aspecto, non goberna para ninguén. Por suposto, non goberna para os concellos. Por lo tanto, que o modelo de PSOE é distinto do noso, si nas antípodas, iso douche a razón, pero ao revés. Remato. Termino e desconto nas outras. Desconto nas outras. Digo que o desconto nas outras. Pero saben vostedes, se non ten ese nombre, ten outro. Remato. Despois de tantos anos demostrándoyo a todos ustedes, aínda dudan da miña, máis que da miña, da nosa capacidade de xestión. Aínda dudades? Aínda dudades? Que o Goberno do Estado nos dice que temos que poñer 60-40, temos que poñer 40, e conseguimos que a Diputación nos poña o 20 e volve a ser 80-20? Aínda dudades do exemplo da Casa de Don Álvaro? Que lle costou este Concello, xa vos explicarei o día que inauguremos. E que se fora por vos non a comprábamos. Por lo tanto, bueno, eu creo que a nosa capacidade de xestión está demostrada. E os feitos me remito, que son os que valen. Vamos a votar convencidos de que é un acierto pedir este préstamo que parte, vámoslo devolver cando nos paga o Estado o que nos ten que pagar. Espera que voto aquí, votación. Tere, e non te convencí, non hai PF máis nada, non votas a favor, igual que Alba. A ver, agora, se sabe o Iria, hai 20 votos, 20 votos a favor do Partido Popular, 11 abstencións, 3 de compromiso, o resto votan en contra, queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte. O punto seguinte isto tamén cargo ti. O punto seguinte é modificación de crédito extraordinario número 3. Dice Mabelino que falastes de votalo directamente. Votamos entón o número 4, a modificación de crédito. Falta Mariluz. Ahora sí, votos emitidos 20, abstención de toda a oposición, a favor o Goberno, queda aprobado por maioría. O punto 5 é a modificación de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 4. Votamos. Estamos co punto 5. Alba, falta o teu voto. Votos emitidos 20, a favor o Grupo de Goberno, abstención da oposición, non hai votos en contra, queda aprobado por maioría. O punto 6 é o recoñecemento da Sociedade de Crédito número 14. Votamos. Votos emitidos 20, e igual que o outro, a favor o Grupo de Goberno, abstención de toda a oposición, en contra non hai. Imos co punto 7. Bonificación do IVA a favor de inmobles que desenvolven actividades agrícolas e gandeiras, é o tema de sempre. Votamos. Votos emitidos 20, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Ou maioría, César? É unanimidade ou maioría? O punto seguinte é moción do Partido Popular para instar ao Goberno de España a manter a participación dos concellos nas xestións dos viaxes do inserso e a garantir a igualdade de oportunidades das persoas maiores no rural. Ten a palabra
o portavoz. Como sabedes, o que falamos é o que tiñamos acordado é 5 minutos o ponente e despois 3 minutos sin réplica e eu vou descontar os meus da anterior. Eu teño 2 intervencións, por eso. Bueno, pero podo non falar. Moción do Grupo Municipal do PP para instar o Goberno. Ten a palabra Abelino, 5 minutos. Abelino, 5 minutos é polos 3, vale? Quero dicir, agora 5 minutos e após tes 3, vale? Vale, pois procura resumir, vale? Veña, xa che dou. Dalle. Espera que non me dá o micrófono. Dalle. Ben, hoxe teremos esta moción a pleno por unha razón moi sencilla, porque unha decisión administrativa tomada en Madrid vai a ter consecuencias moi concretas na vida diaria de moitas persoas de Lalín, especialmente das persoas maiores que viven no rural. E compre dicilo desde o principio, aquí non estamos falando simplemente dun programa de viaxes, estamos falando dun programa que durante décadas serviu para favorecer o envellecemento activo, a convivencia, a participación social e tamén para combater a soidade. Para moitos maiores, o inserso era sair moitos días con amigos, algo que organizar desde o Concello era posible, ir en grupos, xente que ao mellor xa tiña máis complicacións de mobilidade, que seguía viaxando porque sabía que iba a ir ca súa veciña, co seu veciño, e que tiña esa posibilidade. E ata agora, os concellos tiñamos un papel moi fundamental neste programa. O concello non era un simple intermediario, era a persoa que tramitaba, a persoa que atendía, que resolvía dúdas, que axudaba a organizar grupos para desplazarse hasta os aeropuertos, que tiñamos personal municipal dedicado a atender a xente que viña 2, 3, 4 ou 5 veces. En definitiva, había unha proximidade, había unha cercanía, había quen lle reclamar, non por un teléfono. E que cambia agora? Pois agora cambia que nos quitan esa xestión e esa tramitación e a solución que se lle dan é que os viaxes do inserso que entran ao cómpulo global de plazas, que o fagan a través de internet ou a través das axencias de viaxe. E a miña pregunta é sinxela: en que mellora este servicio? En que o vai mellorar? En absolutamente nada. A xente vai empeorar. Tanto é así que estes días casualmente xa empezaron a chegar as cartas. Chegan unhas cartas aos veciños e veciñas de Lalín que hasta agora non chegaban. E que lle van dicindo esta carta? Que agora xa ten que dicir nestas fechas se quere ir á península ou quere ir ás islas. Xa non hai opción de cando se sepan as fechas e os viaxes que hai que poidan ir a un lado ou outro e escoller despois. Non, agora xa teñen estas cartas. E o peor de todo, que se non responden ás cartas, o inserso xa decide a onde vai ir o señor maior. Se vai á costa peninsular ou se vai ás Canarias ou a Baleares. Se a persoa maior non contesta esta carta, xa o Ministerio vai a decidir por el. Pois xa temos a primeira traba que teñen os veciños e veciñas de Lalín. En definitiva, agora o que se rompe con esta decisión é que moitas persoas que estaban viaxando, que collían plazas no rural, nos concellos pequenos, que tiñan garantido que iban ter esas plazas, desaparecen. E desaparecen por algo moi sinxelo, porque para toda a provincia hai apenas algo máis de 10.000 plazas e hai máis de 90.000 persoas acreditadas. É dicir, que máis de 70.000 persoas que teñen dereito a viaxar vanse a quedar sin praza. Donde se van a quedar sin praza? Nos concellos pequenos onde non hai capacidades de axencias de viaxes, porque claro, todos deben pensar alá en Madrid que os nosos maiores e maiores que son moi intelixentes, pero que con 80 e pico de anos se manexan perfectamente para coller as plazas por internet. A parte que é unha carreira de que o primeiro chega pilla a plaza. E ademais tamén xa xera outro problema, que está aberto e eu tamén lle traslado a todo o mundo o plazo para acreditarse desde esta semana. Pero cal é a sorpresa? Que xa non podemos acreditar a xente para ir aos viaxes. Entón, os novos xubilaos, que hasta ahora viñan aquí ao Concello e dicíanlle aquí aos nosos funcionarios: por favor, acredítame para ir aos viaxes do inserso, e nós, dunha forma moi sencilla, os acreditamos. Agora teñen que facelo de forma telemática, porque as axencias de Lalín, eu falei onte, e non o fan. Teñen que facelo de forma telemática, onde lle piden pensión, discapacidade, número de convivientes no domicilio, un montón de requisitos e un montón de información que antes nin era necesaria que deran aquí no Concello para acreditalos para viaxar. Entón tamén fago un chamamento a todos os novos xubilados que, sentindo moito, que vayan buscando. Nós desde aquí facilitamos a información se veñen onde teñen que acreditalo e como teñen que facelo, pero nós xa non estamos habilitados a facelo. E eu quero dicilo claro: nós non estamos alarmando, pero si temos a obriga de denunciar o que é, unha vez máis, un agravio do Goberno do Estado con Galicia. Por iso pedimos á Corporación deste Pleno que vote a favor
que seña unánime cos nosos maiores, que os defenda como están a facer noutros concellos todos os partidos de forma unánime, porque vostedes saben perfectamente que as persoas maiores se van a ver moi perxudicadas. E eu, que sei que despois non sei o que van a dicir na súa réplica, voulle poñer para rematar un exemplo moi sencillo. Pedín os correos últimos que mandamos ao Inserso desde que se soupemos a noticia de que non vai haber, de que non vamos a poder tramitar os viaxes. Mire as dudas que resolvemos nos últimos tempos, Buenas tardes, Toñi, de Madrid. Con fecha tal te enviaron uns correos por las cancelaciones de Antoñita e Pepito, tal, con localizador tal, porque non se lle procedeu a súa devolución. Outro correo tamén do 23 de junio por outra xente que non lle habían devolto a cancelación porque lle habían cambiado da para acabar solo un segundo. Acabo. Pero tes outro turno. Acabo. Non, pero tes un segundo turno. Sí, está. Sobre o tempo, tranquilo. Vas dicir o mesmo? Sobre o tempo, ti tranquilo. Vámonos a adaptar todos, que hoxe non vou falar neste, porque senón teño que descontar os de antes. Tere Varela, ten a palabra. Nada, aquí sobre o fondo estamos todos de acordo, eu eso creo que, que é máis que evidente. Sí que esta moción tamén ten unha misión clara, que é atacar o Goberno de Madrid e, por outro lado, desviar a atención. A min, xente que salía na foto do periódico, díxome que cando habían chamado que o que se lle había dito é que sacaban os viaxes do Inserso, que foran a unha reunión informativa, porque era eso, e co que querían era manifestarse en contra desto. É dicir, eso chegoume por varias vías, o cal me sorprendeu, porque realmente non é así. Tamén, collendo literalmente a súa moción, dinos que hai unha decisión unilateral por falta de adaptación normativa, é dicir, non fixeron os deberes dunha transitoria, é dicir, nadie. Entonces non se adaptaron eses convenios, é dicir, agora vémonos con isto porque nadie se dou conta de que había eso. Non nos deixan adaptar. Estás equivocada, Tere, aí documentate. Vale, despois hai outra cousa. Nos queríamoslo firmar, perdona, paro che o tempo. Non, sin... Nos queríamoslo firmar adaptando, pero non nos dan esa oportunidade, non queren. Non quere, o Estado non quere. Non se pode facer a transitoria, polo que eu estuve lendo. É dicir, que había un período... É un lío. Nada, despois temos outro tema. Dicíanos que estaban destinando 2 funcionarios. Eu o que lle pido é que o sigan facendo. Nada lle impide non facelo, e débese facer. Porque eses funcionarios sí que poden tramitalo por delegación e poden entrar nas plataformas porque hai unha forma de facelo como en representación, co cual sí que poden aproveitarse deso para seguir axudando aos nosos veciños. Sí que vai para que estén en igualdade de condicións con outros veciños. Axudalos aos que non teñan medios digitais ou non teñan forma de facelo, tamén se lle pode prestar asesoramiento, co cual eso é para o que debe estar a administración local, para axudar os nosos veciños, e poden seguir destinando os funcionarios a facelo. Grazas. Ben, nós anunciamos que íamos a votar a favor, pero non é un voto a favor. Espera, espera, aí agora. Eso, dicía que ímos votar a favor, pero non é un folio en blanco para facer o que vostedes queiran. É un voto a favor, tendo en conta que o convenio vixente que había do Estado co Inserso e cos concellos era un convenio do Partido Popular de 2015. E son as propias cláusulas dese convenio ao que impiden renovalo. Non sei se me expliquei. Iso non lle explicaron a xente que foi a esa reunión e dixeron que vostedes non querían alarmar. Que curioso que non querían alarmar cando 4 ou 5 persoas que foron a esa reunión nos chamaron ao bloque ao día seguinte, alarmados. Non querían alarmar, pero alarmaron a xente. E como dicía a compañeira Tere Varela, vostedes sí que poden, vostedes non, os funcionarios do Concello poden xestionar en representación desas persoas, porque eu mesmo o fixen con meus pais. Calquera persoa pode actuar en representación e tramitar
os viaxes de inserso en representación de outra persoa. Por lo tanto, poden seguir facendo ese servicio e o que pedimos é que non alarmen a xente con cousas deste tipo, porque, evidentemente, para moita xente maior, os viaxes de inserso, ainda que para outros pode ser algo baladí, porque o vivo en primeira persoa sei que é algo importante. O que fixeron foi unha instrumentalización total e absoluta do tema, pero ao mesmo tempo tamén creemos que é o Goberno do Estado o que ten que se crear un novo convenio cos concellos, e neste período transitorio, pois, o que dicíamos, os funcionarios do Concello poden seguir facendo a función de representar, actuar en representación dos xubilados e xubiladas que queiran participar nos viaxes do inserso, nada máis. Gracias, Carbón. Turno para o PSOE. Alba, ten a palabra. Bueno, creo que neste tema vostedes foron os irresponsables e digo convencida disto. Eu non sei, creo que foi fai 10 días ou 15 días máis ou menos, comecei a recibir mensaxes por escrito e chamadas de persoas maiores, usuarios do inserso, casualmente, que contactan con nós, bueno, con unha mestura de alarma, confusión, dúbidas en canto ás viaxes de inserso, porque o concelleiro e voceiro Abelino Souto chamou, sempre disposto e dirixente para estas cousas, a estes veciños para dicirlle que se había que reunir e había que protestar porque o Goberno de España, Pedro Sánchez, sacaba os viaxes de inserso. E é moita casualidade que esas 12 persoas que me escribiron e me chamaron, e está por escrito, que me digan exactamente o mesmo. Ou moi mal se explica vostede, ou moi mal lle entenden os veciños. Se os convocou dicíndolle iso, dicíndolle unha falsidade, utilizou aos nosos maiores con fins partidistas. E iso non está ben. Iso non é o que deberían estar facendo. O que deberían estar facendo é informalos e non desinformar, e moito menos aos nosos maiores. E o peor de todo, xa digo, non é a mentira, que tamén, é que xoguen con eles. Iso pareceme bastante mal. E é bastante grave que eles crean unha cousa que non é, porque os viaxes non se acaban. Porque as cartas chegaron e siguen chegando, e van seguir chegando. Porque seguen podendo acceder a esas viaxes e a este programa por teléfono, por internet, e incluso nas axencias de viaxes. Que cambiou? Evidentemente o que vostede decía, este convenio cos concellos. E como vostedes poñen na moción, e xa o din, é porque non cumple coa legalidade. Eu tamén quero dicir, penso que os usuarios do inserso non teñen nada que ver os de agora cos de fai 30 anos. Pode haber algúns que necesiten axuda, totalmente de acordo, pero hai moitos entre os que podo falar de xente que está aquí, Crespo, por exemplo, podría serlo, Tobi é usuario do inserso dende fai 10 anos, que se manexan perfectamente e que poden facer isto sin que ningún concelleiro... Hai que telos cuadrados, Tobi manexase perfectamente, digamos. E despois extrañame, tamén me chama moita atención a fenda que fan na moción entre os usuarios do rural e os usuarios do urbano. Parece que os do rural que viven nun mundo paralelo que ainda andan en carros tirados por bois, que non sempre é así, non sempre é así. En todo caso, eu creo que a vostedes o que lle fastidia non ter o control sobre isto. O que lle fastidia é que todos entren nas mesmas condicións. Evidentemente, hai uns baremos, hai unha puntuación e hai que cumplirla. O lóxico é que o que menos tempos que acceda antes co que máis ten. E iso non era o que estaba pasando até agora. E vostedes sábenlo perfectamente. Non deixen de facer isto, deixen de manipular aos nosos maiores e se lle preocupan, manteñan o servicio de asesoramento. E se non, digolle que vamos facer nós, que a partir de 1 de xullo abriremos a nosa sede, os nosos teléfonos, para axudarlle a todos eses maiores que non teñen posibilidade ou que non saben facer. Moitas gracias. Turno para Rafa. Bueno, Abelino, sabes que non te portaches ben. En esta cuestión, ti sabes o que dixaches na reunión, porque vexo que nos chegou a todos, e intentaches utilizar un poquinho este tema como arma política arroxadiza. E eu, sabes que teño afecto por ti e que nos levamos ben, e que estamos en un momento doce de relacións, eu creo que estas cousas non se deben facer máis coa xente maior. Esta é a miña opinión, non? Porque son un grupo social, por así decirlo, especialmente sensible aos cambios, a cuestións que parece que lles dificultan o acceso a cuestións que para eles son importantes. Aquí falouse de varios xubilados que hai no pleno, seguramente compartirán comigo, ou están en edade de xubilación, probablemente compartirán comigo a miña reflexión.
pero eu creo que hai que informar a xente do que hai. Dito iso, a moción do Partido Popular ten toda a lógica na súa exposición. Eu creo que dentro dos concellos sempre se lles facilitou ás persoas xubiladas precisamente un maior acceso, con maior facilidade, con maior información a que podan facer os viaxes do inserso. E así debería seguir sendo. Debería estar fora do debate. Alba decía agora que siga habendo unha chea de medios que efectivamente para poder facelo e que non todos os persoas maiores no rural van en carros de bois. É así. Evidentemente é así. Todo o mundo evolucionou. Hai máis xente evolucionada seguramente no casco urbano que hai en moitas das nosas aldeas. Deso non teño ninguna dúbida. Pero todo o que sexa poder facilitar esas persoas maiores que seguramente están en unha especie de sombra digital en moitos casos para poder facer fronte a este tipo de situación, resolvelas, irse de vacacións, cos cartos que estiveron cotizando toda a súa vida e poder disfrutar dos últimos anos da súa vida, pois eu creo que debería estar fora do debate. Polo tanto, sí, a moción do Partido Popular votaremos a favor e aos representantes do Goberno decirlles que se deben portar un poquinho mellor con este tipo de cuestións, dende un punto de vista político. Creo que xa me están entendendo. Nada máis. Moitas grazas. Avelino, condensa en 3 minutos o que queres decir. Ben, a verdade é que teño que reconocer que agora me estou un pouco cabreado, porque se algún colectivo teño especial sensibilidade e especial cariño por mil razóns que non veñen agora aquí a conto, é polas persoas maiores. E escoitar tamén a vostedes que nós poñeremos todo o que este encima da nosa mesa é que non falaron cas axencias de viaxes, porque eu ainda falei onte con unha axencia de viaxes 40 minutos e díxeme isto, Belino, vai ser un auténtico desastre, pero tranquilos, co tempo vai dar e quitar razóns. Entón, cando pase a campaña deste ano 26-27, faremos balance de canta xente estaba indo aos viaxes e canta non vai ir, porque dimos todas as axencias de viaxes. Onte estuve en 40 minutos falando cunha persoa. E o que me parece especialmente grave, que non se diu que vamos poñer todo o que este na nosa man, é que a señora Teresa e a señora Forno nos digan agora que fagamos aquí unha oficina para asesorar. Pero vamos a ver, iso era exactamente o que tiñamos. É o que acaban de eliminarnos. Tiñamos unha oficina que asesoraba, axudaba, facía reclamación, reclamábamos os cartos, cambiábamos os viaxes, axudábamos os minusválidos. Aquí teño os correos que mandamos máis de 20 correos nos últimos 15 días solucionando os problemas á xente. Crean un problema e agora dinnos que montemos un servicio de asesoramento. Pero se era o que xa tiñamos. Ese é o que acaban de desfacer vostedes o Partido Socialista. Para quen lle queren tomar o pelo se o que tiñamos xa era un asesoramento para a xente que lle axudábamos nos viaxes, nas reclamacións, en todo o que necesitaban. Ese era o que facíamos. E agora din que montemos aquí unha oficina para arreglar o desaguisado que fan vostedes. Claro que vamos a axudar, claro que vamos a seguir informando que vamos a facer. Como sempre, o Partido Socialista desfacendo e despois ainda a culpa é nosa. Ainda teñen aquí o morro de botarnos a culpa a nós, cando saben perfectamente que isto cambia. E digan vostedes desconecen o do inserso. Mire, noticias destes días que busquei da campaña pasada das agencias de viaxes. La pelea por un viaje del inserso. La gente hace cola desde las 5 de la mañana, a nas portas das axencias de viaxes. El día grande del inserso en Galicia genera colas desde la mañana temprano. E a máis gorda que pasou tamén en Vigo, las colas del inserso, 5 horas de espera para recibir migajas. E despois, dejando sin plaza incluso a los primeros de la fila. El Corte Inglés cierra una hora despois su puerta, que xa se acabaron nunha hora os viaxes. Pero vostedes saben do que están a falar. Que aquí o que tiñamos era garantizadas X plazas, máis de 300, que iban, que as enchíamos, que atendíamos a xente, que lle imprimíamos os billetes, que os chamábamos, que lle mandábamos mensajes, que lle recordábamos de pagar, que lle dábamos o número de teléfono de quen organizaba os autobuses para que marcharan xuntos ao aeropuerto, de que se unha persona con unha mobilidade reducida animábase a ir ao viaxe porque sabía que iba ao seu veciño e a veciña. Agora quen lle garantiza iso? Ninguén. Van a un sorteo e, como sempre, claro, agora tamén botan a culpa e poñen a división de clases, porque sempre o Partido Socialista ten que sacar o debate de dividir en clases de los que máis tienen e los que menos tienen. Que viven en Lalín, que aquí a maioría da xente cotizou pola agraria. Aquí a xente de Lalín non temos jubilados ultramillonarios. Onde pensa que en Concello está vostede? Que vivimos en Lalín, onde a nosa xente, a maioría cotizou pola agraria. E non me sigo cabreando, que non se preocupen os maiores. Moi ben, moitas gracias, Avelino. Vou poñer para min o tempo dos 3 minutos. Aí vai, espera.
O resumen de todo isto é que o PSOE, unha vez máis, dalle un lamboirazo ao rural en toda a línea de flotación. Lalín, A Estrada, Vedra, son concellos que eu coñezo e que tiñamos o convenio, porque outros non o tiñan, pero nós tiñamos o convenio. E non quero ser mal pensado porque tiraron abaixo esos convenios, pero o mellor Mario dille a Alba cando veña, o mellor teño que ser mal pensado e pensar por que non queren firmar eses convenios. Igual teño que ser mal pensado. Nesta área, Vedra, A Estrada e Lalín, éramos os tres que tiñamos convenio. Os tres somos do PP, verdad? Igual tiñan medo que vendéramos algunha moto nós, usada. Pero a verdade é que é unha línea, é un lamboirazo na línea de flotación e o PSOE está desfacendo este país. Xa pouco lle queda, dentro de pouco xa o desfan de todo, alá vos. Aforrei aí 1 minuto e medio, polo tanto, xa só debo 1 minuto e medio. Votamos. Fáltame paz. Votos a favor, Bloque Nacionalista, Partido Compromiso por Galicia e Partido Popular. Votos en contra, 2 do PSOE e unha abstención técnica de Alba que marchou para non escoitar o que lle iba a dicir. Entón, queda aprobado por maioría. Que cho conte Mario. Vamos co punto seguinte. Moción do Grupo Municipal Compromiso para o Consello de Mediación de Novas Rúas e Espacio Público do Concello de Lalín. Ten a palabra o señor Cuíña. Pois levamos xa nos falando da cuestión do rueiro, da necesidade de avance da cuestión do rueiro como se fixo no mandato do Goberno da Coalición, como decía antes Albe Forno. Consideramos que é necesario este avance porque... Falta Bastía máis Alba. É que se escoita. Sí. En pleno 2026 aínda temos unha chea de rúas sin nomenclatura en Lalín e consideramos que se pode avanzar porque hai persoeiros e persoeiras suficientemente importantes como para poñerlle nomes ás nosas rúas. No seu momento fixose unha comisión do rueiro que eu creo que debo decir que non tivo demasiados avances, aínda que si houve unha serie de rúas, como todos vostedes saben, que se denominaron en Lalín, pero que os traballos iban excesivamente lentos, e nós o que trasladamos ao Pleno é a necesidade de buscar un consenso para dotar de novos nomes ás rúas. Eu trasladeille aos grupos da oposición, aos membros que representan aquí a votantes, a soberanía popular, se tiñan algunha achega que facer en canto aos nomes de rúas, ademais dos que fai Compromiso, que, insisto, son as pandeireteiras de Zobra, don Manuel Abeledo López, que foi presidente da Diputación de Pontevedra, e despois, se me permite o Partido Popular, compartida con eles a de Monseñor Quinteiro Fiuza. Eu sei que o Partido Popular ten intención tamén de facer algunhas achegas. Nos, se me permite, señor secretario, eu quería facer unha autoengádega no punto primeiro do acordo que fala de constituir unha mesa de traballo, unha comisión específica. Eu creo que esta proposta de acordo que debe emanar principalmente do Goberno debería ser unha xunta de voceiros directamente para despois poderlo trasladar ao Pleno. Tamén decir que o Grupo de Compromiso considera necesario cambiar tamén a Rúa Castelao pola súa importancia, polo persoeiro do pai da patria galega, e que debería ir unha rúa de máis importancia que nós, dende o minuto 1, valoramos a Rúa B, pero que estamos abertos a outras solicitudes ou a outras achegas por parte do resto de grupos para chegar a un consenso e, insisto, decidir isto en xunta de voceiros. A mí o que me gustaría que esta cuestión se poidese ir xa ao seguinte pleno e ali
que o Goberno traslade unha proposta definitiva para que a valoremos ou a que a levemos cociñada dende unha xunta de voceiros, pois eu creo que estaría ben. Non lles quero quitar máis tempo con esta cuestión. Gracias. Perdón, grazas, turno para Teresa Varela. Bueno, como vai ser algo que se vai a debatir nunha xunta de voceiros, como dixo agora Rafa, e despois vai volver a pleno, aquí eu só quero facer unhas matizacións que eu creo que xa tamén matizou Rafa, porque o das pandereteiras de Zobra eu creo que ten que ser pandereteiras de Zobra, non Hortensia pandereteiras de Zobra, porque era un conxunto e un grupo que serviron para manter vivo o noso patrimonio inmaterial. Entón, en ese matiz que xa el fixo, pois concordo. Sí que me parece moi acaído que haxa unha listaxe de propostas para nomear as novas rúas, porque se ese rueiro é por consenso estaría xenial. Eu, a que lle fala, son contraria a cambiar nomes de rúas xa existentes que teñen uns anos nomeadas, porque isto para min xera un caos que non trai ningún beneficio en sí, porque se reubicamos ou renomeamos rúas, o que facemos é obrigar os nosos veciños. Entre outras cousas, un veciño normal ten que renovar o DNI, ten que modificar o empadronamento, ten que, dependendo das causas, ten que volver ao notario, facer unha engádega nunha escritura de propiedade dun piso. O estivalo ter que facer? Si despois... Porque vives na rúa B, e valo ter que facer. Despois, isto é un perxuízo para os comerciantes ou para os empresarios, porque antes era moi común que o domicilio social ou o domicilio fiscal dos autónomos o tuveran na mesma casa. Entón, para min, renomear as rúas pon encima da mesa estes problemas para os empresarios, porque teñen que tamén ir ao notario, cambiar o domicilio social, cambiar os contratos de suministros para que despois nas inspeccións dos distintos organismos non lle poidan botar abaixo as facturas, cambiar a súa cartelería, cambiar a súa páxina web ou unhas simples bolsas publicitarias quedarían totalmente desactualizadas, co cual eso conleva un gasto. Por eso a min, eu sí que son partidaria de ter nomes para, en vez de nomear unha rúa número 4 ou nomear unha rúa cunha letra ZT, nese momento xa poñerlle un nome e despois non varialo para non causar eses perxuicios aos veciños. Moitas gracias. Gracias, Tere. Turno para Manuel Carbón. Ben, como lle adianteis ao compañeiro Rafa, nós imos votar abstención nesta moción, pero por un problema de forma. Non é que non estemos a favor do consenso, totalmente a favor do consenso no tema do rueiro, pero evidentemente creemos que esta moción está dividida en dúas partes, en parte desa segunda parte non estamos de acordo, e por iso imos a votar a abstención. Eu que vivo na rúa T, no centro do pobo, pois evidentemente creemos que sí que fai falta... Tamén che vai cambiar, Carbón. Mala suerte. Sí, claro. Creo que é necesario, porque eu, por exemplo, eu como anécdota no carné da biblioteca da universidade poñame rúa T, pero T é a bebida. Pero evidentemente todos os veciños da zona, incluso a compañeira Alba do PSOE, que vive ali tamén, coñecemos a zona por Tirabeque, evidentemente. Nós, evidentemente, como BNG, temos varias propostas. Tamén creemos necesario que, ainda que a Comisión no seu día do Rueiro non funcionara, creemos que os activos sociais, os colectivos sociais do Concello, tanto asociacións como persoeiros, como historiadores ou mestres, deberían participar na proposta de rúas. Temos nomes, a min gustaríame, por exemplo, que no Concello de Lalín houvese unha rúa dedicada a Alexandre Bóveda, como hai noutros concellos do país, pero vamos, por consenso tampouco vamos a plantexar aquí que haxe unha rúa de Moncho Reboiras. Eso é consenso. Cal dixeches, Carbón? Rúa de Santa? Que? Digo que por consenso non vamos a plantexar unha rúa que se chame Moncho Reboiras, evidentemente. Eso é o consenso, por lo tanto...
polo que entendemos por consenso é que todos estemos a favor do... En Santiago, por certo, que o PP criticou a estatua de Moncho Reboiras, é unha estatua totalmente privada e financiada con cartos privados, non é unha estatua posta polo Concello de Santiago. Nada, iso, a prol do consenso sí que estamos, a prol de que se dedique a rúa a certas persoas, non tanto. Por suposto, sí que estamos a favor de que haxa unha rúa para as pandeirateiras de Zobra, pero creo que os nomes deben sair dunha comisión ou dunha reunión de voceiros ou non dunha moción do pleno. Eso é o que pensamos. Por iso imos votar a abstención e realmente sentimos que non podamos votar a favor. Gracias, Manuel. Turno para PSOE. Ten a palabra Mario López. Ben, pois moi bons días. Nós imos apoiar esta moción porque compartimos a súa idea de fondo. A denominación das rúas non debe responder á improvisación, sino ao consenso e ao respeto pola historia e pola identidade de Lalín. É un tema que foi a varias xuntas de voceiros e nós sempre apoiamos. As rúas son tamén unha forma de conservar a memoria colectiva. Detrás de cada nome pode haber unha persoa, un colectivo, un lugar, un río ou un monte que contribuiu a construir o Lalín que hoxe coñecemos. Por iso pensamos que o mellor é poñer en valor esta riqueza que recorrer únicamente a denominacións xenéricas ou numéricas. Por lo tanto, consideramos acertada a creación desta mesa de traballo. Cando falamos da memoria do noso Concello, o consenso sempre fortalece as decisións. Neste sentido, hai propostas coas que coincidimos plenamente, pero nós queremos ir máis alá e facer as nosas propostas. Nos, entre elas, adicarlle unha rúa a Ramón Valenzuela, cousa que tiñamos pendente e incluso o Partido Popular anunciou no ano 2014, é dicir, fai máis de unha década. Outra proposta é adicarlle unha rúa á parteira de Don Ramiro, Piedad Fernández, que veu nacer a centros de lalinenses, posiblemente a min tamén, porque nacín na casa, pero non me podo acordar, evidentemente. Que, por certo, hai o centro de veciños que fixeron esta solicitude recollendo signaturas fai tamén unha década. Son propostas de persoas que deixaron unha pegada destacada en Lalín coa vontade de enriquecer este proceso e facelo o máis representativo posible. Do mesmo xeito, queremos expresar o noso apoio á reubicación da Rúa Castelao e concordo moito ca intervención de Teresa, pero, bueno, sí, nun espacio máis relevante acorde coa dimensión histórica, política e cultural dunha figura fundamental para Galicia. É un recoñecemento plenamente justificado, pero tamén é certo que a política de memoria non se fai poñendo un nombre a unha rúa, nin se honra Castelao poñéndolle o nombre a unha rúa. Mentras se recurtan orzamentos para a memoria ou mentras escoitamos o presidente da Xunta utilizar expresións tan desafortunadas como a de fascismos de esquerdas diante da filla de Bóveda, por exemplo. En definitiva, e para rematar, votaremos a favor desta moción de sentarse a debatir os nomes do Rueiro, pero, insisto, valoraremos as propostas na mesa de diálogo. O Rueiro dun concello é tamén un libro aberto da súa memoria colectiva. As xeracións futuras coñecerán a historia de Lalín a través dos nomes das súas rúas. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para Begoña Blanco, Concelleira de Cultura. Pois moi bons días a todos e a todas. Bueno, a verdade é que por parte de Compromiso deixounos un pouco descolocada esta moción porque sí que xa levamos un tempo traballando en este tema e de feito consultouse xa con vostedes en algunha xuntanza de voceiros en a que se recolleron, por suposto, tamén algunhas das aportacións que vostedes fixeron. Sobre todo nestes últimos mes e medio, 2 meses, fixemos xa varias reunións consecutivas, xa con idea de que, efectivamente, Rafa, xa fose xa o pleno de xullo, pero sen antes, ou pensando antes, por suposto, en leválo á Xunta de Voceiros para conseguir ese máximo consenso do que falábamos. Lóxicamente, Carbón casi vai ser imposible de que haxa un consenso total, e eso xa casi, bueno,
contamos con elo, pero bueno, sí que nos gustaría que na maior posible que houvese ese consenso. Como dicía, xa se fixeron varias reunións, aceptáronse propostas que vostedes mesmos fixeron. Sí que teño que dicir que o partido que máis colaborou, neste caso sí que foi Compromiso, e que nos fixo algunhas das aportacións, aínda que vai haber algunhas das cousas que sí que vamos a intentar limar, que xa comentaremos nesa xuntanza de voceiros. E agora mesmo estamos nun punto moi avanzado. De feito, xa temos prácticamente pechado o nome das rúas cas asignacións das rúas. Por lo menos hai unha proposta xa en firme para poñervos encima da mesa e ver que tamén que opinades, non? Por tanto, eu non me quero estender tampouco moito máis en isto, porque o seguinte punto sería leválo a xunta de voceiros, traelo ao pleno de xullo. Por tanto, agardaremos que na semana que ven, como moito a seguinte semana, xa se teña esa xunta de voceiros para logo volvelo a traer a pleno. E nada máis. Gracias, Begoña. Turno para Rafa. Bueno, primeiro dicirle a Mario que traslade a quen falou de fascismo de esquerdas que eso por definición non existe, sería totalitarismo, pero o fascismo de esquerdas por definición non existe. Digo que yo traslades. Segundo, bueno, pois traslada yo ao presidente ao que respeto moito, pero é así. Despois, punto 2, señor Carbón, eu tiven a sorte de ser alumno dun irmán de La Salle que era irmán de Moncho Reboiras, que era nacionalista galego, precisamente de esquerdas, membro da UPG, que me ensinou moitas cosas, sobre todo sobre a trayectoria de Moncho Reboiras, ao que eu debo decir que hai un alto nivel de ignorancia en Galicia sobre a súa figura e que é unha figura que eu respeto, porque seguramente perdí máis dun minuto en coñecela. Tamén se escoitou aquí dicir que hai veciños que poden estar molestos porque lles pode causar unha serie de atrancos cambiar o nome da rúa, ter que ir ao notario, etcétera, etcétera. Non saben vostedes o contento que estou eu que no seu momento estes veciños tivesen este tipo de problemas para poder cambiar, por exemplo, rúas como General Franco ou José Antonio en Lalín. A veces a evolución das especies leva a isto tamén, a que teñamos que cambiar nomes de rúas porque algúns no seu momento non son acaídos e hai que sustituílos por nomes íntegros e decentes que ao mellor por circunstancias da historia non os teñen. Creo que todos me están entendendo en este salón de plenos. En canto ao que me decía a Concelleira de Cultura Begoña, estamos de acordo. É certo que estivemos colaborando en achegas para o novo Rueiro e que, polo tanto, agardemos que o Goberno eleve a súa proposta antes do mes de agosto, se é posible, para traer ao seguinte pleno aquí a proposta, que eu estou convencido que con matices podemos chegar a un amplo consenso, aínda que non sexa de todos, aínda que sí é certo que rúas como Alexandre Bóveda, quen lles fala, pois en Lalín tamén lle gustaría, debo dicirlo, non? Eu sei que a de Moncho Reboiras podía tener algún tipo de problema máis, insisto que por descoñecemento, pero se quere buscar un consenso, pois creo que temos que ceder todos un pouco para poder logralo. É o como se fai, polo menos hasta este momento, alta política, non? Moitas gracias. Terminaches. Moitas gracias. Vou descontar outro minuto e medio, co cal está empatado, vale? Non. Xa descontei un e medio e 3, que por certo teño 5, pero me autolimito a 3 precisamente para predicar co exemplo. Pero Tir tiña 5, que era o que habíamos falado, pero limito a 3. Vamos alá. A ver, aí vai. Mario, eu a Ramón Valenzuela quero dar unha rúa, claro, pero tamén lle propoño ao Concello de Silleda que eu non teño inconveniente, é un silledense ilustre, doi unha rúa, pero eu tamén quero que, así como nos lle demos ao pintor Colmeiro unha rúa, que os nosos pintores, dous fillos ilustres como son Loriga e como son Laxeiro, tamén poidan ter algunha rúa no Concello veciño. Eu estou disposto a que non parezca unha permuta, nin un chanche, nin un changue, pero, oye, se nós lle demos unha ao pintor Colmeiro, eu estou disposto, que o dixen públicamente, a darlle unha a Valenzuela, a mí tamén me gustaría, de feito voulle propoñer a Paula, voulle propoñer a alcaldesa, a posibilidade de que, po ano que é o centenario da morte de Loriga, que lle poida dar unha rúa a Loriga e máis a Laxeiro.
Pero, bueno, ao marxen deso, xa falaremos deso na reunión que vamos a ter, que eu comprométome a traer unha proposta para a Xunta de Voceiros, que se vai reunir, como dice Begoña, na próxima semana ou noutra máis, para que veña ao pleno de xullo, e que definiquitado para esta legislatura este bloque. Claro que trae trastornos, Tere, pero non queda outra. É dicir, a Rúa B non se pode chamar Rúa B máis tempo, as letras temos que acabar con elas e os números pouco a pouco, senón parece que non temos ninguén que as merezca, e así que o temos. E cada un aí votará, as rúas vai vir unha proposta conxunta, pero vamos a dividilas para a votación, para que poidades votar o que queirades e o que non, porque obviamente algunha das que vou propoñer eu xa sei que vades votar que non, pero estou no meu lexítimo direito de propoñela como fixestes vos no seu momento cando gobernabades. Así que, sin máis, descontei un minuto e pico e xa vamos a votala. Non estamos de acordo. Por certo, quero che reclamar que eu falei contigo nunha ocasión, porque sei que tamén, como a min, eres amigo del, o Bispo Fiuza propuxenxo eu. Vale. Perfecto. Veña, votamos. Casou tel? Pero non sei quen te casou. Xa non sei quen te casou. Vamos a ver, votos emitidos 20 votos, abstención de Tere Varela e de Bloque Nacionalista Galego, a favor o PSOE, o PP e Compromiso. Queda aprobada. Vamos ca moción do Grupo Municipal PSA-PSOE para a creación dunha rede municipal de aulas de estudios espazos para traballo e mocidade. Ten a palabra? Alba, ten a palabra. Bueno, este é algo moi sinxelo e algo que traemos aquí é unha demanda dos veciños e veciñas que nos trasladaron en varias ocasións e, como sempre, intentamos traer a pleno este tipo de cousas. Eu creo que é indiscutible que cada vez hai máis veciños e veciñas, sexan mozos ou non, que están estudando en calquer momento da súa vida, cada vez hai máis opositores, e é certo que hai certas épocas, as próximas ás PAU, aos exames finais, ou incluso as datas pre-oposición, nos que hai moi pouco espazo de estudo, e os espazos que temos que están un pouco colapsados ou son insuficientes para atender a toda a demanda. É certo que a Biblioteca Municipal cumple un papel fundamental en todo isto, valoramos tamén a ampliación de horarios, que ademais tamén insistimos nela un tempo, pero neste caso non é suficiente a ampliación de horarios porque temos un problema un pouco máis de espazo, sobre todo nestas épocas que comentaba antes. E despois hai outro problema que non se ten en conta, que son traballos en equipo. Cada vez se solicitan máis dende as universidades, dende os ciclos formativos, este tipo de traballos, e non temos espazos adaptados para que se poidan facer traballos grupais, reunións académicas ou preparación de proxectos en grupo. Eu estou convencida de que todos os que estamos neste salón hoxe creemos que a educación é fundamental e o que temos é que darlle ferramentas e espazos axeitados para poder estudar. Ao final non é máis que unha aposta polo futuro, pola educación, pola mocidade e polos nosos veciños. Temos que velo como unha inversión e non velo como un gasto. Nós levamos un tempo xa defendendo isto, de feito esta cuestión tamén foi nas últimas eleccións no noso programa electoral. É certo que vostedes tamén no ano 2023 anunciaron a creación dunha sala intelixente, unha sala de estudo intelixente ou algo así, que ia estar aberta 24 horas, estamos a mediados, ou xa pasamos o mediados do 2026, e esa sala segue sen aparecer. Bueno, creo que o que temos que facer é non seguir agardando e que temos que poñer o noso grande area. Eu, evidentemente, veño sempre aquí ca intención de que todos voten a favor, e non só de que se vote a favor, porque a veces vemos que se vota a favor pero que non se fai absolutamente nada. Entón, o que espero hoxe é que voten a favor, pero tamén que fagan algo e que axudemos a que esas persoas que necesitan un espazo axeitado, porque na súa vivenda non teñen, porque teñen cativos ou porque non poden estudar en certos espazos, habilitar zonas para que poidan estudar, que se sintan cómodos, que non estén colapsadas as áreas que temos, e despois o que falaba desas zonas para poder facer traballos en grupo, poder facer reunións e preparar todo isto. Sin máis, deixo para a segunda, depende un pouco do que vayan facer vostedes.
Moitas gracias. Turno para Tere Varela. Bueno, pois no goberno que do ano 2015 ao 2019 ampliouse o horario da biblioteca de forma interrumpida de 9 a 9 e abríase tamén os sábados. Entón, esa fora unha medida que tuvera moi boa recepción na xente. Hoxe, aínda que agora volvemos a estar cunha ampliación de horarios, despois de unha reducción significativa, nos momentos que estamos da tecnoloxía deberíamos aproveitalo porque os sistemas de control digital abaratáronse moito e é unha ferramenta moi válida para poder chegar sin ter un persoal adicado a dinamizar estes espacios. A Biblioteca Municipal, si bien é certo que temos unha biblioteca municipal nun edificio emblemático, sí que para min ten determinadas eivas e fago cunha crítica construtiva, é dicir, queda pequena determinadas salas en varios momentos do ano, non só nos exámenes, cada vez vemos que hai máis xente que recurre a ela, entón quédase pequena. E despois sí que está a aula infantil abaixo, que é dinámica porque sí que hai contacontos, sí que hai actividades e os nenos, como nenos que son a súa inocencia, nese disfrute de ser para eles, sí que fan barullo, que é normal. E iso sí que molesta e hai moitas queixas porque lle impiden a concentración. Sí que é certo que dos institutos levan anos facendo traballos de grupo e eses adolescentes ou esas xentes de ciclo formativo sí que teñen serios problemas para reunirse. Terminan nunha casa dunhas ou doutros por non ter un espacio destinado a eses traballos colectivos nunha sala determinada que podería xa ser destinada a ese uso. Temos cada vez máis edificios, eses edificios están infrautilizados, poderíanse reubicar neses novos edificios, pois, por exemplo, os obradoiros infantís, os contacontos, en vez de leválos á biblioteca e que haxa ese balbordo, pois poderían estar pensados para facelos neses outros espacios ou incluso reubicar tamén os opositores, porque ao mellor tamén hai sitios en edificios que poderíamos garantir un maior silencio, entón non necesitan nada máis con espacio para concentrarse e ver a xente aí estudiando. Non podemos poñer excusas á hora de facer isto. Eu creo que é unha proposta en construtivo que vai beneficiar moito aos nosos veciños e todas as medidas que vayan destinadas á formación, a educación e todo en este sentido deberían ser prioritarias porque van mellorar o futuro de Lalín. Moitas grazas. Gracias, Tere. Turno para o Bloque Nacionalista. Mari, ten a palabra. Bueno, pois... Sí, dalle, Mari. O BNG vai votar favorablemente esta moción. Facémolo porque consideramos que aborda unha necesidade real que existe hoxe en Lalín e que afecta a moitas mozas e mozos, estudiantes universitarios, alumnado de ciclos formativos, persoas que preparan oposicións ou veciñanza que precisa dun espacio axeitado para estudar ou traballar. Cada vez son máis as persoas que demandan lugares tranquilos, accesibles e con horarios adecuados para preparar exámenes, proxectos ou procesos selectivos. Ademais, estamos falando dunha medida que contribúe á igualdade de oportunidades. Non todo o mundo dispón na súa casa dun espazo adecuado para estudiar, unha boa conexión a internet ou das condicións necesarias para concentrarse durante horas. Por iso, os servicios públicos teñen que axudar a compensar esas desigualdades. Dentro do BNG levamos tempo defendendo que as políticas de mocidade non poden limitarse a actuacións puntuais de actividades. Tamén teñen que traducirse en recursos, infraestructuras e servicios que faciliten o desenvolvemento personal, académico e profesional da xente nova. Dentro do BNG compartimos o obxectivo desta proposta. Consideramos necesario avanzar na creación dunha rede municipal de espacios de estudio, analizar posibles localizacións e implantar unha sala de estudio permanente con horarios amplos que dé resposta ás necesidades reais da mocidade. Estamos convencidos de que investir en educación, formación e oportunidades para a xente nova non é un gasto, senón unha aposta de futuro para o noso concello. A mocidade non precisa só discursos de apoio, precisa recursos, espacios e oportunidades. Este é o camiño que defendemos desde o BNG. Moitas grazas. Gracias, Mari. Turno para Compromiso. Ten a palabra Miguel Mededa.
Ola, bons días a todos e a todas. Bueno, pois, dende logo que o espazo que ten a biblioteca para o estudo non é suficiente para a demanda que temos hoxe en día, non? Igual, pois, cando foi creada a biblioteca, pois non se pensou moito na xente que usaría ese espacio para o estudio, non? Estamos de acordo en crear e buscar outros locales para así ampliar os lugares onde o alumnado poida facer os estudios, xa que moitos dos propios alumnos non dispoñen de lugares tranquilos nas súas casas para poder estudar. Pero tamén sabemos que crear máis locales municipales, o problema non é buscar ou crear o local, senón o problema é de personal, non? De xente que poida abrir, cerrar, estar ali presente. Por iso creemos que ubicar eses locales ou buscar estes locales xa sería en espacios municipales xa existentes e onde teñamos xa personal para atender tal demanda. Nada máis. Gracias, Miguel. Turno para a Concelleira de Cultura, Begoña Blanco. Bueno, pois se algo ten de positivo esta moción, dende logo é que unha vez máis volven a coller o noso programa electoral, señores do PSOE, poñanse as pilas, fagan os deberes e saquen propostas novas, por favor, que hai moitísimas cousas que poden traer este pleno sin votar sempre mando o noso programa electoral. De todos os xeitos, pues, gracias de todos os xeitos, porque, bueno, notase que é un programa electoral pues, que non está tan mal feito, pero, bueno, tampouco queremos que non lo parasiten, por suposto, e que nos deixen a nos traballar como así o estamos facendo. De feito, non é unha idea nova que vostedes traigan aquí, non é algo novidoso, como digo, é algo que xa está traballado, e que ao mellor, non sei, quizáis ao mellor porque xa pedimos unha subvención fai 2 meses, igual traen aquí vostedes esta moción para notarse un tanto unha vez máis. Pois mire, nós temos os deberes feitos, aínda que isto está aparcado, lévase traballando durante xa tempo. Temos os deberes feitos, solicitouse unha subvención con este fin, e, bueno, agora estamos esperando pois a que nos la resolvan, se pode ser positivamente, vamos a intentalo, e avanzaremos en isto. O que sí que non lles vou a permitir é que fagan un diagnóstico catastrofista da situación real da nosa biblioteca e do noso servizo, porque non o é. Porque, mire, ainda estiven facendo unha comparativa de diferentes bibliotecas que hai por todo Galicia e solamente unha, excluindo as universitarias, ten o horario que ten a Biblioteca de Lalín, que é desde as 9 da mañán hasta as 9 da noite e os sábados pola mañá, sin cerrar nos veráns e sin cerrar a mediodía. Fixen un cálculo, son 60 horas semanais, que para calquera persoa que este estudiando unhas oposicións ou calquera outra cousa, eu fui universitaria, estudiei na Biblioteca de Lalín, estudiei nas bibliotecas universitarias, son máis que suficientes para que calquera persoa poida estudiar. Aínda así, como vostedes saben, pois onde fai aproximadamente 3 anos, nese período de preparación de oposicións, pois facemos un sobreesforzo, e digo un sobreesforzo porque estamos falando de períodos de verán, onde a xente se quere ir de vacacións, onde dai escasez de persoal, e que necesitamos outra persoa máis para poder tamén abrir eses sábados e eses domingos en horario interrumpido 12 horas ao día. E lles vou a poñer encima da mesa unhos datos, porque son datos reais deste últimas oposicións que houve 15 usuarios que iban os fins de semana á Biblioteca de Lalín. Aínda así o vamos a seguir facendo sempre que poidamos, porque, bueno, é un servicio que nos piden e vamos a intentar seguir facendo. Pero, bueno, hai que facer un análise da situación real do servicio e tamén ver hasta onde damos chegado como Concello. Porque, bueno, se queremos abrir unha aula 24 horas, se non é unha aula que se autoxestione, dende logo que precisaríamos como 4 ou 5 persoas ou 6 persoas para poder abrir esa sala que é totalmente inviable. E tamén quero deixar claro, Tere, que Pois non vai poder ser. Bueno, doucho do meu, veña. Un minuto meu. Doucho do meu. Quería deixar claro solamente unha cousa, que ver, a nosa biblioteca é unha biblioteca de consulta, é unha biblioteca para ler. Ainda así, habilitáronse as salas para poder estudiar, puxáronse portas e insonorizáronse un poquinho máis, e hai as salas, además, individuales. Pero é unha biblioteca donde a zona de baixo é unha zona lúdica, e iso a xente ten que respetalo. Por iso estamos intentando facer esa sala aparte,
que vai ser autoxestionada de 24 horas. E, bueno, en principio eu creo que non estamos facendo as cousas tan mal, a verdade. Por tanto, bueno, benvidos, señores do PSOE, unha vez máis, á realidade da xestión de un concello que fai os seus deberes, dun goberno que fai os seus deberes e que non a bombo e platillo como fan vostedes, pois vamos facendo os deberes ao caladiño para chegar ás nosas eleccións con todos os traballos o maior feito posibles. E, bueno, se necesitan algunha copia do noso programa electoral, de verdade que lla dou sin problema e lla acerco eu á sede para que sigan traéndonos mocións unha vez máis aquí a pleno. Gracias, Begoña. Consumícheme 1 minuto e 10 segundos, vale? Alba, ten a palabra, Alba. Begoña Blanco, concelleira de Cultura, sitio adecuado á mesa da cociña para estudiar, debería aforrar o comentario. Isto, evidentemente, non é unha idea nova, isto é unha idea que ven traballada, é unha idea que nos piden os veciños e veciñas, está moi ben que vostedes o levan no programa electoral. Poden seguir levando outros 25 anos e non fan nada, sírvelle para completar programas electorales en bucle de aquí a 100 anos vista, hasta que marchemos todos de aquí. Evidentemente non teñen os deberes feitos, porque senón nós non estaríamos aquí ca moción esta encima da mesa. Tampouco aclarou, di que, bueno, está un pouco paralizado, pero un pouco avanzado, pero un pouco paralizado, pero que? Que é o que está paralizado pero avanzado? A ampliación da biblioteca, a ampliación de horarios, os espazos de estudo para a xente que se ten que reunir para facer proxectos en conxunto, que é? Porque non aclarou. E fala de sobreesforzo para abrir a biblioteca como se fose, bueno, un gasto. Non é un gasto, xa lle dixen, e dixeron os compañeros tamén, é unha inversión. Non é un gasto nin é un sobreesforzo, é unha inversión en educación no futuro dos nosos fillos, das nosas fillas e tamén dos nosos maiores, que somos moitos os que aos 30 e pico anos nos poñemos a estudiar e non pasa nada. E se quere falar de gasto e se quere falar de datos, que a min parece irrisorio o dato que sacou aquí, se hai 15 persoas que van o fin de semana e lle podemos facilitar a vida e os estudos a esas 15 persoas benvidas sexan, canto estamos gastando na UNED? Cantos alumnos ten na UNED? Porque igual compensa, porque igual nos compensa. Entón, se quere sacar números e se quere convertir a educación nun problema de números, de datos e de euros, pois podemos falar de outras cuestións, pero creo que non é o caso. Esta moción ven dun xeito moi constructivo, eu creo que fun moi sutil, presenteina dunha maneira para que vostedes a puderan votar a favor sin problema ningún, pero como vostede vive enfadada ca vida, pois van a votar en contra simplemente porque presentamos nós. É algo que xa levábamos no programa electoral, é algo que nos últimos días nos demandarán os veciños e as veciñas, os mozos e as mozas, e os non tan mozos tamén, para o que decía Tere, poder levar aos seus cativos, por exemplo, a biblioteca a ler, e evidentemente os nenos ou nenos se fan un pouco de ruido, e que non molesten aos outros, porque tampouco se trata diso. E a aula, 24 horas, anunciaron a vostedes. Anunciaron a vostedes, Begoña. Entón, ora, anúnciana, escoiteme a min que eu estuve encalada mentre vostede interviu. Anúnciana e ora di que é inviable, porque costa moito. Pero é que anunciaron vostedes, non nós. Nós estamos pedindo unha ampliación de horarios, estamos pedindo salas de estudo para que a xente se poida reunir, facer os proxectos e traballar. É o único que pedimos. Non é tan difícil nin tan costoso. As aulas de estudo poden habilitarse, evidentemente, pois que o sitio este en perfectas condicións para poder traballar, pero hai sitios municipais, edificios municipais de sobra para facelas. Non é unha inversión tan grande. En todo caso, voten a favor ou voten en contra, non van facer absolutamente nada e seguirán dicindo que a idea é súa daqui aos próximos 25 anos. Por moi ben, concelleira de Cultura. Moi ben. Moitas grazas. Mire, non só non lea a documentación, senón que encima non entende, ou mellor é porque non quere, o que lle está dicindo a concelleira. Se quere pasámoslle unha copia do noso programa electoral, entón, de cada proposta fan vostedes unha moción, non hai ningún problema. Nós non ímos votar algo que ímos facer nós. E se o facemos ou non xa se verá. Como se o facemos ou non vai se ver. Mire, vostedes os do PSOE son tan ridículos nas súas propostas que non hai por onde collelos, porque creo que metéronse. Vostedes sí que están nun bucle dun mundo feliz, donde pensan que ustedes son os únicos que hai neste planeta. E, señores do PSOE, aterricen un pouco, deixen vivir aos demais, porque, aparte de ustedes, hai outros que teñen tan boas ideas ou mellores. Alba, non é normal que vostede presente unha iniciativa nosa. Se non a cumplimos, xa nos dará caña. Usted ou quen vaya polo Partido Socialista nas próximas eleccións, xa nos dará caña. Se non o cumplimos, teñen vostedes unha baza. Como xa verá vostede o que lle dixo Abelino, xa verá que, por certo, a que se van a negar a darnos os datos? Nós aquí metíamos 300 maiores
que iban aos viaxes do Inserso. A ver cantos van ir este ano, gracias á súa feliz idea. Gracias á súa feliz idea que eu creo que eliminaron o convenio por ser un concello do PP. Porque a Estrada, Lalín e Vedra son os tres do PP. E ustedes son tan mezquinos que creo que votaron abaixo os convenios de Galicia por culpa de ser concellos do PP. Debían ter poucos ustedes os do PSOE, non debían ter moitos, entón vamos a quitar isto. Pero non se dan conta que quen prexudica que dannos unha patada, danlle unha patada aos maiores no noso cu, pero a queña dan é aos maiores. Así que non se olvide, mire, se nós non cumplimos e non temos a aula de estudio, vostede dirá, a pesar de que nos a propuxemos, por certo, copiando ao Partido Popular, pois non hai aula de estudio. Ese aí xa se verá. As cousas, o que sempre digo que é medible non opinable. Xa veremos cantos maiores van dos 300 que iban. Nós íbamos sempre os 300 de Lalín. A ver ahora cantos van. Bueno, a mellor, igual, agora me equivoco e resulta que agora os maiores teñen todas as facilidades do mundo para ir. Teñen moitas menos facilidades que a tiñan. E vostedes queren engañar ao persoal dicindo o contrario do que fan. Vostedes non dan unha direita. Últimamente están desnortados. Sáquense do sanchismo. O señor Sánchez está super amortizado. Deixen-no ir polo río abaixo, home, que xa bastante mal fixo. Que vaya polo río abaixo dunha vez. E deixen, eu xa sei que o gran defensor de Pedro Sánchez é o seu líder espiritual daqui de Lalín, o señor Nicolás. Don Nicolás, que lá está en Bruselas, alá vigilando cousas de vez en cando, e tal, por aí e tal, pois, claro, vostedes son sanchistas de cepa, e como son sanchistas de cepa non queren ver a realidade. Señor Cuña, cumplín o meu proteno, chegaron os 3 minutos. Por lo tanto, xa non estou en deuda co pleno. Votamos, nos en contra, por suposto. Non, dúas veces. Dúas veces, xa quitei 2 veces. Voto. Sí, vamos parar ahora, iba a decir ahora. Votos a favor a oposición, votos en contra o goberno, e agora o que imos facer antes de tratar a moción que queda do bloque, imos ir ali ao hall do Concello, ou ali fora, non sei, onde veramos, facer un minuto de silencio polo de Venezuela, que é o que nos pedía a FEGAN. Paramos a sesión hasta a volta.
Se lles parece, reanudamos a sesión. Habíamos votado a moción do PSOE, agora imos ca última moción que é do bloque. Pero volve, non? Bueno, vamos a continuando. Ben, a moción do Grupo Municipal do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a dotación dunha praza de psicoloxía e outra de psiquiatría no CIS de Lalín. Ten a palabra Mari Fernández. Bueno, esta é a terceira vez que o BNG trae ao Pleno de Lalín unha moción para reclamar máis recursos para a atención á saúde mental no noso Concello. E se volvemos a falar hoxe deste problema é porque o Partido Popular, despois de máis de 15 anos gobernando a Xunta de Galiza ininterrumpidamente, segue sen dar resposta a unha demanda cada vez máis urxente na nosa veciñanza. Pero tamén o Partido Popular goberna en Lalín e non está facendo absolutamente nada para exixir á Xunta a solución que este Concello necesita. Mentre o PP acumula promesas, plans e anuncios, a realidade segue sendo a mesma. Listas de agarda insoportables, falta de profesionais e unha atención insuficiente para quen máis a precisa. O máis preocupante é que esta situación xa non pode ser cualificada como un problema puntual, senón como resultado dunha falta de vontade política para reforzar un servicio esencial como é a saúde mental. Mentre nós volvemos traer esta demanda, hai veciñas e veciños de Lalín que levan meses ou mesmo anos agardando por unha consulta de psiquiatría. Hai persoas que precisan atención psicolóxica e non a reciben cando a necesitan. Hai pacientes que ven retrasadas as revisións dos seus tratamentos e das súas medicacións. E hai familias enteiras sufrindo as consecuencias dunha situación que non é inevitable, senón o resultado directo de decisións políticas. Porque aquí hai responsables. A situación de saúde mental de Lalín non cae do ceo. É consecuencia de recortes, de falta de planificación e do abandono sistemático da sanidade pública por parte da Xunta de Galiza. Levamos anos escoitando anuncios, promesas e titulares, pero cando baixamos a realidade e falamos cas persoas afectadas, atopámonos cun CIS sen os profesionais para atender a demanda existente. E non o dicimos só nós, os propios servicios sanitarios recoñecen por escrito que non poden atender adecuadamente aos pacientes por falta de recursos e pola carga que sofren os profesionais. É dicir, a Xunta sabe que hai un problema, o PP sabe que hai un problema e, malia iso, sigue sen poñer as solucións en riba da mesa. A consecuencia é clara. Quen ten cartos busca unha solución na privada, pero quen non os ten espera. Cando falamos de saúde mental, esperar pode significar empeorar, sufrir ou incluso poñer en risco a propia vida. Por iso resulta especialmente grave que, mentre se presume dunha sanidade pública exemplar, a realidade que viven moitas veciñas e veciños de Lalín sexa dunha atención insuficiente, saturada e incapaz de responder ás necesidades existentes. Por iso reclamamos algo tan básico como reforzar o Centro Integral de Saúde de Lalín cunha praza máis de psiquiatría e outra de psicoloxía, tendo en conta que actualmente o ratio de profesionais por habitante está moi por debaixo da media e que as listas de agarda superan os 90 días en moitos casos. Ademais, solicitamos unha reunión urxente coa Conselleira de Sanidade para obter compromisos reais e con prazos concretos, porque a veciñanza de Lalín está cansa de promesas e anuncios que nunca se traducen en melloras efectivas. Segundo datos recentes, máis do 30% das persoas que solicitan atención en saúde mental teñen que agardar máis de 3 meses para unha primeira consulta, unha situación insostible que agrava os problemas existentes. A saúde mental é un dereito e non pode depender da capacidade económica dunha persoa nin quedar relegada a interminables listas de agarda. Dende o BNG seguiremos defendendo esta reivindicación as veces que sexa necesario, porque Lalín merece unha atención sanitaria digna e porque a saúde mental da nosa veciñanza non pode seguir esperando. Moitas grazas. Gracias a ti, Mari. Turno para Tere Varela. Bueno, vemos como esta moción ven por terceira vez a pleno, xa se aprobou por unanimidade e seguimos no mesmo punto de partida. E no corpo da moción, graféase o que di o xefe do Servicio de Psiquiatría, que os recursos son limitados e facemos o que podemos cos medios que temos. Se algo ten que ser a política, ten que ser para servir aos veciños e solucionarlle problemas. Aquí con esta moción vemos que isto está afastado da realidade. De nada vale votala a favor se despois non se fan xestións. Non dotando de psiquiatra ou psicólogo CIS non se están a solucionar problemas dos veciños. Estánse incrementando e posiblemente nun dos peores momentos das súas vidas. A ausencia deste servicio é unha radiografía de como está a sanidade.
Temos tremendas listas de espera para ser atendidos por un especialista, para facer unha proba diagnóstica, para unha operación non urxente. Hai folgas masivas de facultativos, opoñéndose a que lle metan un cupo tan grande que os leve a ter que atender aos pacientes en pouco tempo, en contra desa sobrecarga laboral. Vemos como nos PACs tamén hai déficits de persoal. Vemos que nos centros de saúde da contorna quedan as prazas desertas porque non están ben dotadas económicamente, entonces non hai médicos que se queiran ascribir. Isto que reflite? Reflite que os orzamentos en sanidade son insuficientes. Están evidenciando un desmantelamento progresivo da sanidade pública. Contribúen á destrucción directa dun sistema de benestar e desigualdade social. Se tes recursos, podes ir á privada e se non os tes, quedas desatendido. Moitas grazas. Turno para a SOE. Ten a palabra Mariluz. Bo día. Vendo esta moción, a verdade é que me lembrei de toda a xente do meu redor que sei que acude a citas privadas, xa que están imposible as públicas, está imposible o acceso, o efecto de continuidade que fai falta nestas dúas consultas e a adicación precisa, incluso coñecendo casos graves e importantes. Por suposto que o noso grupo cree que hai un problema na comunidade e no Concello neste tema. Sabemos que a segunda comunidade en tasa de suicidios, somos líderes en rexistros de depresión e ansiedade e a comunidade líder en consumo de ansiolíticos e antidepresivos. Creemos que aos Sergas debería prestar máis atención da que lle está prestando, tanto que o noso partido trouxera xa a mandato pasado o Plan Municipal de Saúde Mental, que, por certo, dixestes que no noso Concello non facía falta. Que non fai falta, dicídello a todas esas persoas con este tipo de problemas que teñen que acudir á privada, se é posible, se teñen suficientes recursos, pero iso é aplicando un sobrecoste á economía das súas familias, que probablemente agrave en certa parte os seus problemas, xa que a economía non anda moi bollante. Fai 6 meses cambiastes de idea e votastes a favor desta moción. Bueno, da moción que nace desta, que reclama solicitar máis profesionales para o noso CIS. Agora, un pequeno detalle. Esperamos que cando votedes a favor, se votades a favor desta, se faga algo, ou se vexa que facedes algo para non ter que volver a traer, a ver se cumplides a vosa palabra. Nós, por suposto, estamos apoiando esta moción e esperamos que se consiga algo, xa que é moi, moi necesario. Nada máis. Gracias. Turno para compromiso. Iria, ten a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. Estamos a falar dunha atención sanitaria que ten que estar preparada para responder ás necesidades actuais da veciñanza. Queremos lembrar, como dicíades vos, que esta moción non é unha cuestión nova. Esta moción xa se trouxo ao pleno en 2 ocasións anteriores, porque a necesidade de reforzar os recursos da saúde mental no CIS de Lalín segue estando aí. O feito de ter que volver traela hoxe demostra que ainda queda traballo para facer e que é necesario seguir reclamando solucións. Revisando o pleno do marzo do ano pasado, 2025, que tamén viña esta mesma moción, decía a concelleira de Sanidade, Noelia, que a lista de espera era de 42 días. Aínda que este dato poida parecer asumible nunha cifra xeral, temos que lembrar que a saúde mental non sempre permite esperar ese tempo, son 42 días. Hai persoas que pola súa situación necesitan unha valoración ou unha atención máis urxente e cada día de espera pode ser importante. Eu mesma levo esperando, agora fai 1 ano e 2 meses, por unha cita de traumatoloxía para operarme da rodilla. Cando me chamen, o mellor en vez de ser da rodilla, operarame da cadeira, porque do mal que apoio xa estou jodida da cadeira tamén e teño 23 anos. Tamén queremos... Sí. Tamén queremos facer fincapé en algo que nos parece fundamental, que é o de que o CIS dispoña destes profesionais de maneira directa e estable, e que non dependa da organización do CHUS para poder ter unha atención máis próxima. E, como xa dixemos o ano pasado, seguimos e seguiremos coas consultas de 15 minutos e listas de espera dun ano. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno para Belino Souto, portavoz do grupo. Hoxe imos falar dun asunto moi serio que é a saúde mental, inda que a señora Teresa Varela e Mariluz intentaron meter outros temas que se me dá tempo lle responderei. Primeiro hai que ter claro que a sanidade non é unha competencia municipal.
Creo que isto é o primeiro que debemos poñer encima da mesa. Tamén debemos dicir que, según nos trasladan, actualmente hai unha psicóloga clínica que acode todos os días en atención de psiquiatría e que se cubre con quendas rotativas de martes a venres. Polo que neste momento tampouco estamos falando dun servicio pechado nin dun servicio que non seña existente. Logo, vostedes piden que haxa unha reunión urxente co Conselleiro de Sanidade. O noso alcalde, ainda no mes de maio, se estuvo reunindo con el. E esta moción trae unha diferencia que é polo que non podemos apoiala, e é algo que agora volveu a facer fin café a señora Iria, e que se cree que é un error, tanto desde a Xunta, e eu tamén o considero, porque vostedes dicen que se poña unha plaza que dependa directamente do CIS. Eso é o que pasa, por exemplo, ca plaza pediátrica. Se esa plaza pasa a depender do CIS, que cambiaría a organización que ten os Sergas, tería moi difícil cobertura, non habría profesionais que querían ver, porque xa se está vendo que non queren depender tanto do CIS de Lalín como do Barbanza, que todos queren estar no Chus, e como saben, non hai profesionais suficientes, e ademais, se houberan caso de baixa ou en caso de incapacidade ou que sea, a plaza non se podería cubrir de forma directa como si se pode facer se depende do Chus. Entón, ese é o motivo polo que nós non podemos apoiar esta moción, porque esa fórmula non é compatible coa organización dos Sergas nin garantizar que teñamos un servicio de calidade. Tampouco se pode dicir, señora concelleiro do Bloque, que en 15 anos non se fixo nada. Miren, no 2009 había 285 profesionais de saúde mental, no 2024 xa hai casi 600, e a previsión para os vindeiros anos é incrementar outras 244 plazas daqui ao 2030. Entón non pode dicir vostede que en 15 anos non se fixo nada, porque eso non é real. Nin se pode dicir unha e outra vez, e sobre todo dicía Mariluz que puxo aí 1000 récords, tamén pode dicir vostede que Galicia é récord en vacunación tanto infantil como en adultos. Galicia tamén é récord nun centro de prontoterapia. E non se pode dicir que a sanidade galega está abandonada, porque, por sorte, hai moito marxen de mellora. Sí, claro, como todo na vida, pero cada ano se destinan máis recursos para a sanidade, cada día que pasa se invirte máis en sanidade. A día de hoxe, se hai unha folga que fixeron mención, é unha folga por culpa do Goberno do Estado e unha ministra de Sanidade que non é capaz de chegar a acordo. Marco, non se ría porque é a realidade. Pregunto aos médicos, están de folga, por que non chegan a nivel ao Estado a un acordo, Marco? E non se pode dicir que a sanidade de Galicia é un desastre, porque saben perfectamente que esa non é a realidade. De todos modos, creo que para iso hai unha cura moi boa, que é viaxar ou vivir en países como Canadá 6 ou 7 meses e ver cando os nenos teñen que ir ao pediatra como é ali a situación, porque, por sorte, con todos os defectos, con toda a marxen de mellora que se vai mellorando, pouquinho a pouco temos unha sanidade invidiosa. E, por suposto, vamos a seguir traballando por ter máis Por suposto, vamos a seguir traballando para ter máis mellora. Compartimos a preocupación que teñen vostedes pola saúde mental, porque nós tamén temos esa preocupación, ainda que consideramos outro modelo de xestión, como lle explicaba, e tampouco non lle podo permitir, para rematar, que nos diga que a sanidade aquí non mellorou absolutamente nada. Porque cando eu tomei posición como concelleira, con isto remato, non empezaba a haber atención a domicilio, o ADOS, que é un servicio maravilloso, que todo o mundo, sobre todo a xente que utiliza nos últimos momentos da súa vida, pois está super agradecida. Cando eu tomei posición como concelleiro, non había o centro de diálisis, que agora, por certo, teño unha persoa moi cerca que estuvo usando e que é un servicio maravilloso e que lle facilita moitísimo a vida á xente de Lalín ter ese servicio, e non había un CIS cas especialidades que xa ten hoxe e que vamos seguir mellorando hasta convertilo nun hospital de día. Así que nos últimos anos na cidade de Lalín é impresionante todo o que se invertiu e, por suposto, sin ser unha competencia nosa, vamos seguir loitando por seguir dando o mellor servicio a toda a veciñanza de Lalín. Moitas gracias, Abelino. Mari, ten a non. Non hai ilusión ninguna. Que alusión dixo? A María. Mari. Falas ti ou fala... Ten a palabra Mari. Bueno, eu iba a falar solo do tema de saúde mental, pero, bueno, por alusións, por suposto que algo melloraría, pois me imagino, non? Pero, bueno, pois vou contar un caso concreto dunha persoa que a chamaron para operarse e lle dixeron, se te queres operar na Esperanza, operas en 2 meses. Se te queres operar no Chus, te operas nun ano. Iso é o que está facendo o Partido Popular, desmantelar a sanidade pública e derivala á concertada. Tamén falar o tema das vacinas. En Lalín
hai vacinas que non se poden poñer por falta de neveiras, é dito por profesionais do propio CIS. Volvendo ao tema que nos trae aquí esta moción, é moi necesario que en la LIN, desde logo, vostedes non teñen competencias, pero a Xunta de Galiza sí. Vostedes poden pedirle á Xunta de Galiza, e desde logo deberían apoiar esta moción, pois por un beneficio dos propios veciños, porque hai moitísima xente con moitos problemas de saúde mental e que non están tendo ningún tipo de solución. Outro caso, nunha persoa que leva un ano agardando e a súa médica de cabeceira está facendo todas as semanas de psicólogo. Un caso concreto. Porque non ten cita e, desde logo, cada vez que van, teñen unha persoa distinta e lle teñen que contar a súa problemática cada día a unha persona distinta. Porque lo vemos ao mesmo, se non tes cartos e podes ir á privada, é o que te estás expoñendo. E, bueno, creo que non hai nada máis que dicir nese tema, que todos somos coñecedores perfectamente do que pasa no CIS en calquera ámbito de... Gracias, Mari. Ben, Tere, que vostede faga unha aseveración cando é unha persona que se supón que é documentada de que a folga dos facultativos aínda vai ter culpa o PP, esa ten culpa unha ministra que ela mesma se chama Madre, Ministra e Médica. Esa mameme ou mamime ou como se chama, pois esa señora é responsable, que por certo están todas as comunidades autónomas que trinan contra ela, todas, pero non só as do PP, as do PP, o País Vasco e Cataluña, están contra ela que piden a dimisión dela. Entón, a folga, esa grande que está habendo, que se adían tantas intervencións, é por culpa dela, é por culpa do goberno do PSOE, aínda que ela é unha ministra de Sumar, é por culpa ou de Más Madrid, é por culpa dese goberno. Por lo tanto, xa bastante nos chega a nós ter os nosos responsabilidades como para querer apandar cas dos contrarios. Por cas dos contrarios, iso ocurre porque o partido que está levando o timón non ten norte, entón non é capaz de ver que as comunidades autónomas lle piden todas o contrario e ela non cede. Por lo tanto, non sea injusta e diga que a folga dos facultativos que ten que ver agora co Partido Popular. E, señores do BNG, home, mire, eu sei, Mari, que vostedes colleron unha teima e dixeron, a ver, vamos a ver, nós agora somos o segundo partido, porque o PSOE en Galicia, pois que é un desgracia, e pasaron de ser segundos a ser terceiros, nós somos o partido, digamos que somos alternativa, e onde lle podemos meter caña ao goberno de Reda? E digo eu, colleron dous temas fundamentales. Colleron a sanidade, porque a sanidade metas o que lle metas, inda que lle metas o presuposto inteiro da Xunta, non sería suficiente. Por lo tanto, eso non lle pasa a Galicia, pasa a todos. Porque a sanidade tal como a temos, unha sanidade, eu creo que dun nivel moi alto, como di Abelino, viaxando por aí, verá o que outros países, incluso Estados Unidos. Están a anos luz de nós, un americano. O que pasa é que desde aquí é moi fácil decir, no, é que eu teño aquí unha IVA porque teño un problema concreto. Sí, claro, e moitas cousas retrásanse, por eso, por facultativos, por falta de médicos, por falta de un montón de cousas que, lóxicamente, pois xa nos gustaría ter a varita máxica para solucionalas. Entón, mire, a sanidade en la LIN con respecto ao CIS, desde que inauguramos hai uns días, hai un pouco tempo, neste mandato inaugurámoslo, mellorouse, púxose, mira, a diálise está funcionando como un reloj, púxose neumoloxía a maiores, mellorouse trauma, e vaise mellorar ainda moito máis, púxose cardioloxía a maiores, xa hai dúas especialidades máis, agora vaise poñer, como se chama? Neuroloxía, vaise poñer neuroloxía. Temos o compromiso de que van a dotar aínda con máis cousas durante o ano deste ano. É dicir, a mellora non é o 100% porque é imposible, pero si tuvemos unha mellora importante e ímola ter. Estamos loitando por un hospital de día, e eu aí quero agradecer a Juana Tei o asesoramento que me está dando para este fin. E teño que decir que cando consigamos que eso sexa un hospital de día e haxa un mini hospital de día funcionando para cousas que vai a funcionar en la LIN, porque xa é o compromiso, foi o que lle pediu ao conselleiro e díxome que había que mirar a fórmula de implementalo, pero que sí, para poder ter un pequeno hospital de día e para que algúns tratamentos que ahora mismo hai que ir a Santiago se poidan poñer en la LIN e para que se poida facer aquí as pruebas de cando hai que operarse, que se poidan facer as pruebas de anestesia e máis as de
as de o preoperatorio e máis a prova de anestesia. Todo iso vai se poñer, e iso foi desde que puxemos o CIS. Se non fora o CIS non sería posible iso. Que ainda fan falta máis cousas, por suposto, pero o meu objetivo é que o CIS de Lalín sexa un hospital de día, que funcione como un hospital cos médicos de Santiago, que son dos millores que hai en Galicia, pero sin ter camas nin quirófanos, pero o resto que funcione como un hospital de día, de tal maneira que ti tiñas que ir a Santiago só a operarte. Ese é o objetivo que temos e o reto que temos por diante. Que obviamente iso significa cartos tamén, porque iso vai significar un maior desembolso por parte da Xunta de Galicia, pero a Consellería está disposta a facelo. Así que temas puntuales, claro que nos gustaría poder resolver, pero arreglas dunha maneira e escangallas por outra. Polo tanto, ese é o que non queremos. Queremos colaborar ca Xunta de Galicia porque queremos que a mellora, non só en Lalín, sino na comarca de Deza, vai ser grande. Votamos. Faltame un voto, agora. Votos emitidos 20, a favor a oposición, en contra o goberno, queda rexeitada. Rogos e preguntas, algún rogo, algunha pregunta? Empezamos. A ver, Tere, ten a palabra. Dime. Perdona. Espera. Sí, diga. No sentido de que non quero que tergiverse as miñas palabras, porque eu dixen o motivo polo que estaban en folga, porque non están de acordo cas súas condicións laborais, leolle textualmente porque o teño nas notas, e porque teñen uns cupos moi elevados. Non lle dixen contra quen facían a folga, porque a fan contra os Sergas e fana contra o Ministerio. Contra os Sergas porque están buscando un convenio propio que o regule e contra o Ministerio porque están en contra do convenio marco. Entonces non utilizo as miñas verbas para tergiversalas. Sí. O segundo rogo vai para Pepe, porque o mes pasado, que sí que podía presentar moción, este mes non, polo acordo de que para que non haxa máis sobrecarga, porque a miña moción supón sobrecarga, entonces en a moción e ti trouxéchesme moitas carpetas para exhibir na foto ou no vídeo ou como lle queiras chamar. Os expedientes teñen que ser vivos, hai que facer un seguimento e as rúas empeoraron neste mes e moito, e sábelo. Son cada vez máis... Faga o rogo, por favor. Non pode fazer aquí unha exposición dunha moción. O rogo é un rogo. Diga, pido isto. Ou a pregunta, non me faga unha moción. Non, se vou facer o rogo. Dígame o rogo, cal é o rogo? Que o señor concelleiro faga un seguimento efectivo dos expedientes hasta a súa completa execución. O que precisamos os veciños son resultados, non carpetas. Perfecto. O segundo rogo. Nos últimos meses vemos como distintos actos culturais, tanto os organizados directamente polo Concello como os promovidos por as asociacións e entidades que utilizan espazos públicos municipais, coinciden no mesmo día e na mesma hora. Esta falta de coordinación perxudica tanto aos organizadores como ao público, que se ve obrigado a elixir entre uns e outros. Por iso, lle rogo á Concelleira de Cultura que mellore a planificación e a coordinación da programación cultural na medida do posible. Un exemplo. Póñolle. Actuou a banda de Lalín e estabas ca gala do deporte. No, foi ao xusto ao acabar. Non, superpuxéronse. Non, foi xusto ao acabar, Tere. Bueno, estuve ali. Atrasamos o concierto da banda estaba pa unha hora e atrasamos o concierto da banda unha hora. Póñolle máis. Pero estou dicindo que é mentira, o que usted dice é mentira. Atrasamos o concerto da banda de Lalín por culpa do acto, precisamente. Acabou o acto, empezou a banda. Pódese coordinar na medida do posible. O dos privados, non. Exacto. O outro día houve a mesma cousa, o de Escene Ballet e máis o noso. Vale, aí iba. Aí ibas, si, pero verás, é que nós tiñamos posto... É que non me deixou ni falar. Pero é que nós tiñamos, é que é inxusto, nós tiñamos posto o noso, Escene Ballet, que é unha asociación privada, puxo ela cando quixo, a pesar de que se lle dixo que había o noso. Pero é que cando alguén pide unha instalación municipal para un evento, se é do Concello, rexímolo nós. Se é un particular,
e o deixamos, fai no cando quere. Ese caso, por exemplo, deste Nevale, que estuveron a Arsete e a mesma cousa, foi, despois de ter posto o noso, puxeron o deles porque quixeron. E dixolle que había o noso e seguiron mantendo o mesmo. Por lo tanto, nós controlamos, se houbera dúas cousas municipales ao mesmo tempo, sí, pero se é dunha asociación privada, non. Pero eu fixen un rogo, non mo deixastes nin acabar e xa contestastes vos mesmos. É dicir, entonces, bueno, o obxectivo do rogo está cumplido. Mais, Carbón ten a palabra. Tres preguntas rápidas, que son preguntas que nos trasladan veciños e veciñas de Lalín, que facemos nosas. A primeira é, veciños da parroquia de Vilatuse preguntan que foi o que aconteceu ca ponte do Pozo do Boi, se hai algún indicio de que foi o que pasou exactamente. Ca fonte? Ca ponte. Iso que no bloque? No, son preguntas de veciños. Pois ese veciño que che pregunta eso podía darnos algunha información, oiches, coa mellor el ten, Eu que fago é trasladar esas preguntas. Porque esa manía que tedes... Xa nos gustaría a nós saber quen foi para cargar o seguro do trator, que foi, pero fixemos unha investigación e non demos sabido. E alguén seguro que o sabe, polo menos o que o fixo. Vale, moi ben, pois a pregunta queda contestada, entón. O seguinte, outro veciño que pregunta que pasa ca devolución dos mapas do legado de Gilgen, cando fai 3 anos e medio que hai unha sentenza favorable para que os devolva o Concello de Vila de Cruces, e se realmente se sabe onde están. Volvo a reiterar que son Continúa, Manuel, continúa. Despois damos a resposta ás xutas. Se ya temos que responder 2 veces, remítome a resposta de tal día, xa está, non pasa nada. Volvo a reiterar que non son preguntas propias do BNG, son preguntas de veciños que nos trasladan para traer o pleno. Por último, outra vez, volvemos a traer esta pregunta, supoño que dirán que xa está contestada, que é pais e nais dos nenos que perderon os coidadores que tiñan nos colexios de Cerce e Vilatuse, volven a preguntar se sigue xestionando de alguna maneira a reposición deses coidadores. Nada máis. Perfecto. Máis preguntas. Por eso nos preguntan si está facendo algo. Máis preguntas. Por favor, Carbón, se nos podes dar algunha información de Vilatuse, agradecémosla moito. Non temos ni idea. Porque nós temos sospeitas, pero non temos probas. Pero a sospeita que temos é bastante fundada, pero gustaríanos ter unha mínima proba para saber que trator foi, porque sepas caquearse do seguro, non é por outra cousa. E despois algunha persona dice é que o arreglaron prontísimo porque viño atrás de Vilatuse. Home, claro, vaya, cae de queixón, só faltaría. É que non o hubiéramos arreglado tan pronto se non fora polo trail de Vilatuse, pero o trail tiña que redesarrollarse e houve que arreglalo por eso arreglamos en tempo e forma, pero non te preocupes que se alguén nos dice quen foi o que a rompeu, a ver se non pensedes que xa me gustaría. O que? Non, pero se ti pasas, pero non hai. Pero claro que non hai por... A ver, Alba. Pero vamos a ver. Perdona. Ali o trator que a rompeu, o trator ou a máquina que fose que a rompeu, terá un seguro. A ver. Bueno, máis preguntas ou rogos? A ver, pregunto, máis preguntas ou rogos, por favor? A ver, xa lle respondemos ao bloque, non vos preocupedes, xa respondemos ao bloque, e eu digo ao bloque que ese veciño que lle trasladou ese parecer, por favor, se nos pode dar algo de documentación, que lle agradecemos moito, e con cariño, ademais. Hai indicios do trator? Sí, é que estaba cerca, o trator que era de cerca, hai indicios, pero hai indicios, hai indicios. Máis preguntas, por favor. Rafa. Primeiro, ademais de evidentemente compartir todo o minuto de silencio
que fixemos no pleno, agora o que pediu a Federación de Municipios tamén, se o Concello considera facer algún tipo de axuda en coordinación con outras administracións. Vamos miralo, ese é un tema, nos vamos estar en contacto con eles, a ver o que dá desto de sí, para non andar como pitos sin galiña, cada un por suposto, cando sea o momento e coordinado con outras administracións. A Xunta está con este tema, está preocupado, o Goberno do Estado tamén parece ser que vai mandar axuda, parece ser, entón vamos mirar de fazer algunha coordinación para, nós o que vamos facer é, a través dos venezolanos que hai aquí, da asociación que teñen aquí, vamos falar con eles, a ver se eles queren fazer algunha iniciativa desde aquí que podamos apoialos ou que podamos colaborar ou facela nós, en fin. Tamén lle digo que algúns empresarios estamos dispostos a axudar de xeito coordinado que modestamente se poida, vale? Despois, o tema das piscinas. Eu entendo que dende tempo... Da piscina exterior ou da de dentro? Da apertura das piscinas, digamos. Ti falas da playa fluvial de Vilatuxe. Sí, dende tempos inmemoriais, máis ou menos, se vai facendo ao mesmo tempo. E a min, o meu rogo é que valoren adiantar un pouco, dado a evidencia do cambio climático, ademais, e que supoño que os próximos veráns van a ser na mesma liña deste calor absolutamente insoportable, que valoren, pois, o mellor, adiantar a apertura de 15 días se é técnicamente posible, pois eu creo que non estaría de máis. Non é unha crítica, é decir que, debido ao cambio climático, eu creo que se debería estudiar esta posibilidade de 15 días máis polo menos, porque eu creo que si estaría ben e os veciños o agradecerían. Despois, tamén había unha bella tradición neste Concello que cando viñan conselleiros a oposición se lle convidaba aos actos a estar. Depende. Bueno. Depende en calidade que veñan. Se ven un conselleiro a miña sede... Se ven o conselleiro ao edificio de medio rural, unha conselleira neste caso, eu considero que o respeto... pero a conselleira veo o edificio de medio rural, veu fazer unha visita, ela como conselleira a un edificio da súa propiedade, é distinto, non é visita nosa, non é visita, é unha visita dela, Eu creo que vostede me entendeu. Despois, unha cuarta, hai problemas para conseguir alguén que lidere ou facer unha lista para a Asociación de Empresarios. Eu creo que a Asociación de Empresarios é un tema importante, que hai varias persoas que estiveron na súa directiva, non sei se o Concello está mediando de algún xeito para que sexa posible que haxa algunha candidatura. Eu anímolles a que o fagan, porque creo que cando ningún empresario dá o paso ao fronte é mala sinal, e que eu creo que o Concello debería, que non é a súa responsabilidade, evidentemente, debería mollarse en esta cuestión para que os empresarios teñan unha representación. A ver se despois vostedes non van a acusar de intromisión. Eu non lle vou acusar de absolutamente nada, porque eu sei que... terminou o prazo onte, non se presentou ninguna candidatura, e a min o que me informaron agora que dan un novo plazo hasta o 23 de xullo. Vale, digo, pois... Esperemos que haxa... Eu sei que houve algúns intentos, polo que me dixeron, o anterior presidente tal, que houve algúns que estuveron a punto de dar o paso e tal, pero ao final non se decidiron. E ao final non se presentou ninguén. E agora damos plaza hasta o 23 de xullo. Eu confío en que daqui a lá haxa unha candidatura, pero non é fácil porque a xente, cada paso, gustalle máis andar ao seu. E como todo o mundo anda ao seu, menos eu cando ao meu, pois é un problemón. É un problemón. Ademais, a mí me consta que vostedes nunca se meteron en cuestións relacionadas coa EDE. A mí constame que vostedes tampouco. Por eso digo que por unha vez que o fagan tampouco... A mí constame que vostedes tampouco, pero aí salimos nós beneficiados. Bueno, ben. Despois, hai un deputado, que a mí, por certo, me parece un deputado bastante brillante, que é Jaime de los Santos, que dixo que estaba orgulloso de ser, digo literalmente, del PP e maricón. Sí. A miña pregunta é, o orgullo... Pero eso viña a conto de outra historia. A miña pregunta é que xa que vostedes, e non o dubido, están orgullosísimos de que todo o mundo poida defender a súa condición sexual, a que sexe, se finalmente vai haber actos do orgullo en Lalín ou non, porque eu si trasladei hai meses a varios concelleiros esta pregunta, dixeronme que sí, eu crinlles, a idea é que sí, pero a día de hoxe non me consta que haxa nada programado. A idea é que sí, a ver como damos feito. Podemos invitar ese día a Jaime de los Santos, o mellor. Perdón, se lle ves a aplaudir, sí. Sabe que non teño ningún problema. Pois, se ahora nos levamos fenomenal. Está de acordo toda a oposición de que invitemos a Jaime de los Santos? Bueno. Pois invitámolo. E veñen os da oposición, vides os da oposición aplaudirlle. É o noso secretario xeral. Gracias a Zapatero, o mellor regaloulle algunha joya.
Rafa, máis preguntas? Máis preguntas, Rafa? Despois, en canto a superposición de actos, eu que vou prácticamente a todos, por exemplo, non vou a Noite Branca porque non creo en ese concepto, pero vou prácticamente a todos, a mí non me dá a sensación de que haxa demasiados actos superpostos en Lalín, porque claro, eu vou a casi todos os actos representando a xente que me votou, non? E a última, debo decir que felicitar, se mo permiten, felicitar ao asesor de deportes do Concello de Lalín, porque creo que a festa do deporte estivo moi ben organizada en pouco tempo, e que isto que lle ten que servir de acicate, sen dúbida, para cumplir o acordo plenario que temos de a principios da temporada que ven facer unha gran feira do deporte de Lalín. E, polo tanto, animar ao asesor de deportes, que me consta que xa está traballando na idea, a que teña o que sexa tan exitosa como que foi a entrega de premios outro día. E nada máis, moitas gracias. Si, ditas moitas trancas, si. Eu creo que foi exitosa, digo de verdade. Eso sí que digo de verdade. Eu creo que foi unha boa gala do deporte. No, pero o que quero que faga outra. É máis temor bagaxe, se foron a dicir unha cousa onde, é dicir, eu creo que hai bagaxe en Lalín, nese caso hai bastante bagaxe, independentemente de que, como sempre, é mellorable. Ben, pois levantamos a sesión, pero non vos levantedes porque imos falar aquí de dous temas para poñer a reunión de voceiros, xa aproveitamos, pois non temos que nos andar chamando e é un lío.